Boas tardes, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do Pleno do mes de maio. Temos como primeiro punto no orden do día a aprobación da acta, unha das actas anteriores, 17 de decembro de 2020. Algo que comentar? Bueno, se dá conta, e se non, se dá por aprobada. Pasamos ao segundo punto do orden do día, aprobación provisional de crédito extraordinario 3/21 e aprobación de subvención nominativa de Anxop. Ten a palabra a concelleira de Promoción Económica. Nosotros, buenas noches, buenas noches. Nosotros queríamos solicitar que se retirara del punto del día porque entendemos que, bueno, en base a la información que hemos recabado y la que nos han aportado en las comisiones informativas, tenemos ciertas dudas en relación al proyecto. Entonces nos gustaría que se aclarara y que la memoria fuera un poco más extensiva de la que es para poder debatir o tener un conocimiento de causa más profundo del tema que vamos a tratar, sobre todo teniendo en cuenta, pues, el importe de la subvención que se trata. Por eso pedimos que se retire y que se vuelva con la información correspondiente, o que al menos nosotros precisamos volver a debatir el tema. Boas noites. Que dudas? Que non sei a que información se refire, nin a que dudas se refire. Bueno, el otro día parece Hai un proxecto que está, non? Non sei se están en desacordo co proxecto ou. No, nuestra primera duda surge del tema de la titularidad de la página. Por eso, no, por eso. Parece ser que yo no estaba presente. Es decir, mira, según me cuentan mis compañeros, explicasteis que es de titularidad municipal, que ahora surge de una división de la asociación o de una nueva asociación que surge y que coge. Vamos a facer o seguinte. Vamos a proceder ao debate previo e se despois se pode votar retirada do punto de orden do día unha vez que estemos máis explicado. Por lo tanto, vamos a proceder coa explicación por parte da Concelleira de Promoción Económica. Bueno, pois iba a empezar precisamente por aí. Esta páxina web xurde, esta plataforma online xurde no ano 2016, que o Concello da Pobra pide unha subvención á Deputación da Coruña. Naquel momento había subvencións para desenvolvemento local, non? Bueno, sobre temas económicos. Entonces, pois desde o goberno decidimos solicitar esa subvención pois para poñer en marcha unha plataforma pois de venda online, non? Ou unha web para o comercio. Logo se decidiu dentro do que era pois a reunión de, como se chama? Bueno, de seguimento do comercio, se decidiu que se conveniaba a xestión desa páxina web coa Asociación Odeán do Pequeno Comercio. E así se fixo, hai un convenio asinado por a Alcaldía e máis por a Asociación Odeán, pola cual esa páxina web, que é propiedade do Concello, está xestionada polo Deán e pola Asociación Odeán pois ata pois hai a un período corto de tempo, non? Bueno, durante moito tempo esta web, pois nesta web participaron pois un número X de comercios, empezaron 4 ou 5, pouco a pouco foron aumentando o número de comercios. A día de hoxe hai 17 establecementos comerciais e hai dous pois digamos que se están plantexando unirse a esta plataforma. Entonces, nun momento dado, estes comerciantes que forman parte da plataforma deciden establecerse nunha asociación. Vale? Esta asociación se denomina The Shop. Chámase The Shop porque é así como se chama a páxina, entonces manteñen o nome, pero xa non ten nada que ver coa Asociación Odeán do Pequeno Comercio bueno, coa que antes se conveniara. Polo tanto, se asina un novo convenio con esta nova asociación de Anshop. Vale, nesta a presidenta pois Noelia, non me acordo ahora mismo o apelido, que é a Noelia, que é a de Lusco, a comerciante de Lusco e Fusco, que está na Praza de Abastos, non? E, bueno, aí pois, forman parte desta asociación, según teño entendido, pois todos os comerciantes que venden a través da plataforma online. Como sabemos, esta crise que foi sanitaria e tamén económica deu lugar a que moitísima xente en todo o país, en toda España, Incluso en todo o mundo, pois se botara a mercar por internet. Era algunha tendencia que xa existía, pero coa situación sanitaria na que vivimos, pois deu lugar a que cada vez máis persoas pois compraran por internet. Eso, como sabemos, fixo o propietario de Amazon, Bill, creo que é o primeiro billonario, non?, no mundo. Eso significa que o comercio por internet é unha realidade a que non nos podemos pois contra a que non podemos loitar. O pequeno comercio necesita funcionar dentro desta nova forma bueno, de compra, non? E é certo que para o pequeno comercio é moi difícil poñer en marcha este tipo de proxectos. É imprescindible, pois non solamente pasa no Concello da Pobra, non só mellor, pois fomos os primeiros que apostamos neste entorno pois, por cederlle bueno, ou polo menos apostar cunha subvención pois por este tipo de salidas, non? Pero ahora mismo noutros concellos da comarca se está apostando por este tipo de apoio ao pequeno comercio. Nos aquí, despois de falar e ter varias reunións cos comerciantes da páxina web e vendo cales eran os problemas máis grandes que tiñan, porque teñen un problema de logística, teñen un problema de marketing, e é moi difícil para eles, desde ser tan pequenos, son podo nombralos, pois me gustaría nombralos: Centro Sport, Nube Máxica, Pizpireta, Catro Eco Barbanza, Para Farmacia, Raposiñas, Burbujas, Mi Barquito de Papel, Fina Campaña, Lusco Fusco, Collomar, A Peneira, Superatlántico, Carnicería Aura, Peixes Garbal, Quiosque Luz, non sei se me queda algún, pero son pequenos comercios do Concello da Pobra aos que é moi difícil, non, pois ter un apoio, bueno, poñer en marcha este tipo de logística. Por eso, pois consideramos que unha forma de apoiar ao comercio e apoialos a través deste tipo de proxectos. Ademais, dentro da súa idea é intentar sumar cantos máis comercios mellor, porque na medida que se unan máis, logo é moito máis fácil para eles abordar a logística. Do que se trata é darlle un empuxón este ano, tal vez o ano que ven, pero coa idea de que eles sean capaces co tempo pois xa de navegar solos, non? Sin un gran apoio por parte do Concello. Entonces, igual que se apoia outros sectores, pois este é un proxecto moi concreto que para que poida funcionar ben, pois é necesario que teña pois un apoio económico, por eso traemos aquí esta subvención nominativa, non? Que ademais, por outro lado, está implicando tamén ao sector hosteleiro. Ahora mismo están facendo un produto donde pois ofrecen almorzos, non?, pois a hora que se soliciten, e ademais aí pois os produtos creo que son dotados por parte da hostelería. Entonces, bueno, en principio, isto que hai, non sei se resolve as súas dúdas ou non, pero este é o plantexamento. Ademais, lle surxe, quero dicir que lle surxe porque necesitan, porque a idea é, perdón, é facer un reparto diario e aumentalos o fin de semana e eles mesmos non teñen esa capacidade. Vale, porque hasta ahora malamente un sale dun comercio, recolle nos comercios dos demais, porque non teñen realmente o apoio económico que lle axude a xestionar que haxa unha empresa que faga ese reparto. Non? Ten a palabra a portavoz socialista. Ben, boas noites. Bueno, pois nos consideramos que si partimos da base que estamos falando dun sector moi débil, o pequeno comercio vese que ao longo de todos estes anos que foi a menos, que as grandes superficies foron ganando espacio nas compras das persoas e eles se viron afectados, estamos falando aínda máis, se cabe agora, nun momento aínda moito máis complicado, onde a parte das grandes superficies empezou tamén o mundo de internet. E se veu, como acaba de explicar a concelleira de Nos Pobra, pois que, bueno, que a compra por internet foi un gran éxito. Nos vemos unha iniciativa boísima para un comercio do noso pobo, unha iniciativa que nace con uns poucos negocios, pero que estou segura de que eso irá crecendo, unha iniciativa necesaria, pero sí que é verdad. E comparto o que acaba de explicar Charo, que a loxística da que eles dispoñen non é grande e non é a que eles necesitan. Eles necesitan ese empuxón para que poidan sair adiante. Si nós somos un goberno, e eu creo que o Partido Popular leva dicindo moitas veces que hai que apoiar e que hai que axudar, e nós somos un goberno que estamos ao lado de dar axudas, de apoiar a xente do noso pobo, eu creo que isto tamén forma parte do noso pobo, non? E creo que hai que pensar en que eso, que isto é un proxecto para que eles logo naveguen solos, como decía ela, pero sí que é verdade que sabemos todos que ás veces para empezar necesitan unha pequena axuda. Creo que o pequeno comercio está sufrindo momentos moi duros, xa os estaba sufrindo antes, desde o goberno sempre se axudou con diferentes campañas, con pequenas campañas, pero que tampouco os van sacar da súa viabilidade. Entón, eu penso que esta iniciativa que eles nos plantexan é moi boa, que pode medrar, que se está vendo que outros concellos bueno, copiaron ou tamén decidiron facer este tipo de axudas e proxectos, e eu creo que os debemos de apoiar. E é moi importante ter unha plataforma online na Pobra do Caramiñal, é super importante e veuse que na pandemia funcionou. O que non lle funciona, claro, é a loxística, porque o pasaron mal porque non tiñan os medios necesarios. Por iso nós vamos a apoiar esta proposta que se trae hoxe aquí. Portavoz do BNG. Perdón. Boa noite. Bueno, eu vou empezar cunha obviedade, e obviedade decir que hoxe por hoxe o mundo donde se está debatindo a evolución do comercio é no mundo digital, non? Entón, eso é unha obviedade, tamén é unha obviedade que hoxe por hoxe para aí está a burbulla e que para o pequeno comercio é moi complicado competir dentro dese comercio digital. E unha vez dito isto, penso que hai que parabenizar ao comercio local da Pobra, porque demostrou sempre que foi un comercio pioneiro. Non sei que esquecer que a primeira plataforma marketplace que houbo a nivel galego xestionada polo propio comercio foi de Anshop. Costou que tirara para adiante, pero así se fixo. E outro feito moi importante foi que durante a pandemia, e isto casi foi unha aventura, no Marketplace, o sea, unha páxina preparada para textil, se meteu a vender alimentación, porque naquel momento o propio comercio valoraba que incluso por dar un servicio á nosa cidadanía era importante dar ese paso. Entón, e unha vez dito isto, pois consideramos que é moi importante apoialo, porque verdadeiramente son eses proxectos os que neste momento comercialmente van pa diante, e moito máis cando se fala de comercio polo miúdo, e que neste momento que se presenta por parte da asociación que é de Anshop, non? Que se chama así, penso que porque se chama así para que se asocie a plataforma, pois é un investimento que parece moito, pero non é tanto, porque eu, polo que leí no proxecto que se presenta, unha parte importante é a logística, que neste momento é donde comenta nunha reunión, que non sei, creo que foi xa hai moito tempo, as primeiras reunións que se mantivo co comercio, pois decían que un dos problemas máis importantes que estaban para o despegue da propia plataforma era o tema logístico, porque o reparto o estaban facendo os propios comerciantes, co cal, pois compatibilizar a venta presencial, a xestión e a parte do reparto, pois era moi complicado. Polo tanto, nós si creemos nesto, creemos sobre todo porque é comercio polo miúdo e pensamos que cara aí é cara onde hai que tirar, e nos parece que, aínda que é unha cantidade importante ao que se vai facer ou ao que se plantexa na memoria, pois que é necesario. Ten a palabra o portavoz do PP. Bien, bueno, parte de las dudas me las ha aclarado, gracias por ello. Yo es que esto se acopla continuamente. Y bueno, seguimos teniendo otras dudas que entiendo que si el origen es, yo sé que el origen era de hace años, porque habíamos estado en algunas reuniones, en alguna historia, incluso en algún tema donde se habló de, se recibe alguna reunión de las no, perdón, de las mesas de comercio, donde se dio incluso alguna subvención y alguna ayuda a mayores, porque, oye, realmente yo quiero partir de la base de que Todos creo que estamos convencidos que es un canal de distribución importante y que hay que apoyar al comercio. Yo siempre lo he dicho en cualquier ámbito y más en este, que realmente es en nuestro municipio importante porque son todos de comercios de pequeña envergadura que de forma unitaria probablemente no serían capaces de hacer o acometer ciertos cometidos. Partiendo de eso, en lo que creo que todos estamos de acuerdo y que, oye, el importe de las ayudas no es que sea mucho o sea poco en función del final del resultado y del proyecto que se plantea. Nos surgen dudas en el sentido de que, oye, bueno, eso, la página pues parece ser que es el ayuntamiento, en la propia página web dice que es de la asociación. Yo, bueno, aquí pone la página, perdón, es solo un matiz, no tiene más historia. La página web, vamos, de anso.es, de la que es titular de su gestión la Asociación de Pequeño Comercio, bueno, con su CIF, toda esta historia. Nosotros desconocemos, no, pero sí son pequeños matices, no tiene tampoco la importancia de, tampoco no quiero que se, bueno, yo, pero bueno, si no, bien, pero si es un pequeño matiz, te vuelvo a decir, si no es un tema, no digo que no lo sea, ¿vale? Sí que nosotros no tenemos constancia del convenio que se ha firmado, entendemos que el convenio tendría que haber venido al Pleno para hacer la cesión de algo que es municipal. Entiendo que tendría que tener un pliego de condiciones que al menos tendríamos que ser conocedores del mismo. Entendemos que tanto cuando se le dio a Deán, cuando ahora me supongo que el cambio a Deán Shop ha sido reciente, por lo que manifestáis que es una asociación constituida de forma casi inmediata, ¿no? Me supongo. Entendemos que esas cosas tendrían que, oye, tener alguna regulación de algún tipo de la que tenemos que tener conocimiento y no estar preguntando por esta historia. Es decir, independientemente, volvemos a decir que no es un tema de fondo. En el fondo estamos todos, creo que, de acuerdo, que realmente hay que apoyar el comercio y hay que apoyar las nuevas tecnologías, las nuevas formas de venta y los canales que son cada vez más competitivos, más dinámicos y que cada vez tienen más implantación. Hasta ahí estamos de acuerdo. Tenemos un problema de conocimiento de cosas. Es decir, oye, nos gustaría también saber, creemos que, oye, la memoria está muy bien, pero es muy sencillita, es decir, oye, una página que ya lleva años trabajando, que ha operado durante cierto tiempo, pues lo único que teníamos que tener es un resumen de un volumen de ventas, un resumen de un número de pedidos, ver si realmente es efectiva y dinámica y realmente, porque a lo mejor hay que invertir el dinero en otra faceta distinta de la que estamos hablando. Porque también tenemos un proyecto donde la mayor parte de la inversión es la logística, cuando hoy hay empresas logísticas que hacen toda la labor todos los días, no hace falta que compren, es decir, yo entiendo que cada uno sabe sus prioridades y no voy a decir lo que tiene o no que hacer nadie, pero sí que creo que al menos cuando estamos hablando de dinero público de los vecinos, que es una partida importante, pero creo que el problema, le vuelvo a decir, no es el importe de la partida, sino que es acertar con la inversión que se hace con la partida, porque creo que lo que todos buscamos es que las cosas salgan bien, no es un tema de que sea más o menos dinero. Lo importante es que el proyecto salga adelante. Entonces, yo, entiéndame que creo que hacer una inversión en logística, cuando logística hoy ya está todo desarrollado, donde hay plataformas, empresas que se dedican a recoger, repartir y llevar y traer, y oye, ejemplos en nuestro municipio tenemos de sobra, creo que no es lo adecuado. Creo que además cuando, es decir, según lo que nos pone en este proyecto, es la persona o la empresa que se va a dedicar a hacer esa labor logística es una empresa que se dedica a la publicidad, pues más todavía. Es decir, son cosas que son sorprendentes. Entonces, con el fin de que realmente apoyarlos, ayudarlos, oye, y que las cosas salgan bien, por eso decimos que a nosotros nos falta información. No nos falta en el sentido de estar o no de acuerdo en que es un proyecto que hay que apoyar, es un tema que tiene que recibir ayudas y realmente, oye, y los proyectos sobre todo cuando empiezan necesitan. Este no es un proyecto que comience, sino que comienza una gestión de un proyecto ya de hace 5 años. Bueno, que tendrás que tener su evolución y habrá que también analizar los aciertos y los errores en esos 5 años para saber si todo lo que se ha hecho se ha hecho bien y con el dinero de todos los vecinos. Entonces, es más nuestra inquietud en el tema de cómo, por qué y por qué en esos parámetros se hace la inversión más que de la inversión en sí. Entonces creemos que es un tema que requiere, oye, algo más que una memoria de buenas intenciones, porque es una partida, fuera de la significación de la partida, es por un tema de que, oye, realmente hoy lo que no nos podemos permitir o no debemos permitirnos es, en una sociedad tan cambiante y tan rápida como la que vivimos en todos los ámbitos, es cometer errores que podemos evitar. Por eso a veces es mejor Hacerlo bien que no hacerlo rápido. Ten a palabra a portavoz. Bueno, eu sinceramente estou un pouco sorprendida, non, polos argumentos que esgrime aquí. Non hai moito, uns meses trouxo aquí unha serie de subvencións que casi pois chegaban ao montante de 1 millón de euros. Eran moi, bueno, se sumabas, eran elevadísimas, desde logo superaban os 700.000, tal, igual era unha cantidade enorme, ingente, e era un pouco aberta pois a múltiples e incluso sin ter en conta que negocios, porque non todos os negocios sufriron igualmente coa crise, hai negocios que sufriron especialmente e outros que incluso lles foi ben, é certo, porque depende pois o sector que te adiques, non? E era un poquiño o brindes ao sol, non? Na miña opinión, evidentemente, é unha opinión. Aquí estamos falando de 25.000 euros que, en principio, terían unha repercusión directa en 17 negocios coa obxectivo de que o número de negocios aumentasen a curto plazo. Estamos falando da digitalización e da venda a través de internet, decir, que está tan vixente e que hoxe en día é tan demandada. Estamos vendo como as grandes áreas están vendendo por internet e como eso está pois rematando xa casi definitivamente co pequeno comercio. Temos unha plataforma que estaba funcionando, que lle costou moito salir adiante e que, pois, como decía antes a voceira do BNG e compañeira de goberno, pois que de alguna forma pois ás veces as crises pois fan que un sector ou bueno, pois en este caso un proxecto pois poda motivarse, non? Este foi o caso ao sumarse ao proxecto da web, porque se sumou no momento da crise todo o que é o supermercado. Moita xente da Pobra, eu non sei se vostede o fixo, empezou a comprar a través da web, pois sí, da verdade, hubo moita compra a través da web, porque cho traían a casa e estabas comprando directamente aos nosos veciños e veciñas. Polo tanto, foi un momento dun cambio donde se veu que realmente era posible. O que pasa é que estamos falando de pequenos comercios que están moi castigados por unha crise económica que fai que os investimentos pois sexa moi difícil se dean moito medo. Cando vostede, como voceiro do Partido Popular, chega aquí e fala de subvencións pois de distintas cuantías coa mellor das intencións, eu non vou a cuestionar as intencións para nada, non? Para distintos sectores, a mí me sorprende que neste caso concreto non sexa capaz de velo. Sinceramente me sorprende moitísimo, porque non entendo como non é capaz de ver, dicir, cal foi o seu volumen de venda? Evidentemente, yo podemos preguntar, pero está claro que o que queren é medrar. Si non dan un servicio axeitado, é moi difícil medrar. É moi difícil medrar. E teñen un problema claro, eu que comprei ao longo da crise máis importante, non, da pandemia, cando estuvemos no confinamento, e aínda compro, sei perfectamente, o vexo, as dificultades que teñen, porque teñen que ver que comerciante pode, a que hora, porque teñen realmente problemas para xestionar todo eso e a medida que vayan sendo máis, pois eso. Que a que empresa contratan? Eso é unha cousa deles, puxeron esa empresa aí, pero eso non ten nada que ver o Concello, eles estarán sondeando, no, eso igual, vou a poñer un exemplo que non lle vai gustar, pero vou a poñer, igual que cando se fixo Guardería da Pobra, elexiu a empresa que quixo para facela, verdad? E daba igual incluso quen fora. Ben, pois igualmente os 17 establecementos do polígono me refería. Os 17 establecementos que forman parte, pois chegarán á conclusión de contratan un ou outro. Eu, desde logo, dicir, a nós o que nos importa é que confíen nalguén que lle faga o reparto e lle faga ben. Eu, sinceramente, incluso non era necesario que puxeran a quen van a contratar, porque eu non, nunca pasou así, é dicir, a min de feito sorprendeume que aparecera, eh? As empresas que teñen pensado contratar. Tampouco o mellor é tan fácil encontrar un prezo asequible, porque non o sei. En todo caso, os datos os teñen aí, polo tanto, teñen os datos, ven unha proposta e a proposta, ademais, explica que é para mantemento do portal web, para o servicio de xestión e logística realizado por unha empresa, para o marketing digital, comunicación e fotografía, para a actualización de imaxen e servicio de recollida da tenda realizado pola empresa, bueno, que leva a empresa digital, Megasoft, módulo de calendario para selección horaria en reparto de pedidos. Evidentemente, para que isto funcione, sempre pasa igual, é necesario un investimento. E ahora mismo, pois, o que necesitan é o apoio da administración para que poidan realmente ter a oportunidade de funcionar e mellorar e ter unha salida, pois, que sexa beneficioso para eles, para as súas familias e na medida que vai ser beneficiosa para eles e as súas familias que son comercio da Pobra, vai ser beneficioso para todo o Concello da Pobra. Entonces, desde o noso punto de vista, apoiar este tipo de proxectos é fundamental. Apoiando este tipo de proxectos, o que facemos é apoiar a economía local da Pobra e ademais, apoiar a súa sostenibilidade, non? Entonces, a mí me costa, perdón, entender de verdade os argumentos que nos dan aquí. A verdade sí que me costa. Ten a palabra a portavoz socialista, se queren engadir algo máis. Bueno, pois sí, a mí tamén me sorprende porque, bueno, vostedes foron un partido que nesta pandemia trouxeron eso, moitísimas propostas de axuda e bueno, eu creo que esta é unha proposta para o noso pobo, o sea, local, para o noso comercio. É unha proposta de crecer a economía do noso pobo. Eu creo que non é máis importante a cuantía, o volumen, sino o que se pretende facer e a onde se pretende chegar con todo este proxecto, non? Porque, ademais, estamos falando de servicios que ao mellor nin siquiera chos dan outras grandes áreas. Estamos falando de repartos diarios e a hora que queira o cliente. Estamos falando dunha xestión dunha páxina que non é fácil, nin é barata, e as redes sociales tamén valen cartos, non solamente a logística, é o marketing, son melloras na web, e son todo melloras para que o noso comercio local, o pequeno comercio que tan mal o está sufrindo xa dende hai tempo, aínda por encima se agravou na pandemia, aínda por encima a tecnoloxía fai que padezcan moito máis, pois é darlle ese empuxón tan necesario. E estamos falando para que se mova a economía do noso pobo, que creo que todos aquí compartimos esa idea. Entón, bueno, eu creo que non é importante centrarnos no volumen de ventas, porque, bueno, pois ao mellor non é o que aínda conseguiron acadar e ao mellor teñen un propósito, supoño que terán un propósito de acadar máis, senón que é que este proxecto crezca, medre, se anoten máis comercios e que o día de mañán tamén eles podan autoabastecerse eles solos, pero creemos que é necesario ese empuxón, non? E creo que estamos falando, bueno, pois duns cuantos comercios importantes que necesitan unha axuda para sair adiante nos momentos tan difíciles que estamos vivindo. Ten a palabra o portavoz de BNG. Bueno, eu penso que os argumentos políticos os expuxen na primeira intervención, pero bueno, ahora vou a falar, digamos que un pouco sobre, non sei se para aclarar algunha dúbida ou sobre todo porque, bueno, eu son unha fan convencida de Dean Shop, desta páxina, e aparte de fan son clienta. E como dixen da primeira vez, eu penso que debemos de estar moi orgullosos polo que supón este desenrolo web no noso comercio. Xa o dixen, foi pioneiro pola súa xestión, pero incluso pola innovación. Cando se mete a alimentación, houbo despois de metela nun primeiro momento, xa vos digo, nunha páxina de textil preparada para vender textil, vender alimentación, hubo que desenrolar un software especial concreto para o sector da alimentación porque non o había, non o había porque a alimentación a nivel digital ben o fan os grandes supermercados, as grandes empresas ou ben a título individual o fai o pequeno comercio a título individual, pero non como que era marketplace. Varias cousas tamén. Eu penso que é importantísimo a evolución, polo que din os comerciantes que están participando, é moi boa. Si é verdad que dispar. Lóxicamente, ao mellor un comerciante de téxtil che di que a venta, pois ao mellor, sobre todo aquela que non vende marca, é pequena, pero en cambio si te habla moi positivamente porque di que lle vale como escaparate. O sea, lle vale como escaparate e ten entradas desde Valencia, Euskadi, Cataluña, bueno, incluso estranxeiro, como decimos nós, ás veces nos sorprendería a xente que entra na web. E en canto á alimentación, que si é verdad que a alimentación está restringida a venta só a Pobra, Boiro e Ribeira, porque neste momento non se pode vender por cuestións logísticas, polo tema do produto que é perecedero fora. Si eu recordo que hubo comerciantes que dixo que durante a pandemia doulle a vida á web para poder manter o seu comercio aberto porque venderan grazas a ela. Polo tanto, eu penso que tanto a evolución, o que supón como innovación do que é a propia web a nivel informático e o que supón incluso a nivel comercial é moi positivo. Eu non sei, no tema da logística, concretamente, descoñezo a asociación de Anxoc con que empresas, se está falando de empresas, se non, pero tamén vin que hai un apartado que é moi importante, donde tamén se vai a desenrolar outro apartado donde o cliente pode escoller que horario pode o reparto. Eso non só supón contratar alguén para que che leve ca furgoneta o produto, sino tamén dentro do propio software, do propio desenrolo informático, pois poñer eso. Co cal, vemos que constantemente son innovacións, nos alegramos moitísimo co comercio da Pobra e o comercio incluso da comarca participe neste tipo de proxectos e nós consideramos que é o camiño que hai que tomar. Con respecto á xestión, isto plantea unha asociación creada polos propios comerciantes do que foi de que participan na web e nós, bueno, pois consideramos que na memoria presentan neste momento as necesidades que poden ter para que lóxicamente se vaya avanzando, porque 4 anos pensamos que é moi pouco para un proxecto deste calibre. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Yo es que ya, bueno, que pongan en boca de uno lo que uno no dice ya, a veces lo reiteramos o lo reitero en ocasiones, pero bueno, yo en ningún caso he dicho que no esté a favor. Yo creo en la utilidad, incluso en la necesidad, y que incluso hay que ayudar, siempre, siempre. Creo que es una de las mayores responsabilidades de la administración pública y sobre todo de la local cuando se trata de los comercios pequeños, tus vecinos o, bueno, tenga comercio o no tenga comercio, ¿vale? Entonces, eso no quita que seamos responsables de lo que hacemos y que pidamos responsabilidad con el dinero que invertimos. Y eso no quita que cuando pedimos y establecemos ayudas, las establecemos en base a unos criterios. Eran reducciones de impuestos, bonificaciones, eran ayudas directas a actividades que estaban funcionando, que, oye, ustedes no lo vieron bien y allá, cada uno es libre de hacer lo que quiera. Nosotros lo único que no seguimos sin ver, y por eso pedimos que se retire, porque lo que queremos es verlo y a lo mejor hablar con la asociación y ver y contrastar opiniones y intercambiar pareceres. Nos sorprende de que todo el proyecto, la mayor inversión es la logística, cuando la logística hoy, mire, es lo menos costoso de todo, cuando hay empresas que se dedican a eso. Yo creo que no es adecuado eso, pero oiga, a lo mejor estoy equivocado, perdón. No, yo no digo que no esté equivocado. No, ahora, ellos son libres de plantear las opciones que ellos. ¿Perdón? No, sí, yo no digo, pero yo no estoy diciendo que no sea lo que están fallando, que sea lo que no necesiten, pero que no pongáis eso en mi boca porque yo no lo he dicho, solo lo que estoy diciendo es que, oye, para tener una opinión lo más próxima, oye, o con la mayor información posible, nos falta información, nada más. Y oye, si eso es malo, pues oiga, nosotros no hemos ido ni contra el comercio, ni contra la página, ni contra la tecnología, ni contra las necesidades, sino todo lo contrario. Entendemos que es un proyecto interesante, se ha apoyado siempre, se ha dado ayuda siempre, en más o menos circunstancias, habrán cosas en que se habrá acertado y habrá cosas que se habrán equivocado, como en todo, porque nadie es perfecto. Si yo no estoy diciendo ni cuestionando nada, ni de que sea necesaria, ni que el comercio no lo necesite, ni que no es bueno para nuestro municipio, ni nada de eso. Yo no cuestiono lo que ustedes creen que me están diciendo a mí que cuestiono. Yo no cuestiono nada de eso. Y es más, creo que hay que apoyarlos y ayudarlos, como siempre he defendido que hay que apoyar y ayudar al comercio y las empresas de nuestro municipio. Lo he hecho siempre. Es decir, no es que lo que creo que también lo que tenemos es que tratar de acertar. Y, oiga, y para tomar una decisión al respecto hace falta información de la que carecemos. Igual que carecíamos de la información que nos dicen hoy de que la titularidad, el convenio. Oiga, si nosotros no sabemos, si el convenio no viene al pleno, si ustedes lo deciden, oiga, si no tiene, es decir, ahora nosotros no tenemos por qué saberlo, si nadie nos lo dice. Entonces nos crea todo dudas. Ahora, nosotros queremos tomar una decisión sobre datos e información que reclamamos. Si no la hay, no la hay. Ahora, lo que no se nos puede pedir es que creamos en las cosas y, oye, sin más. Es decir, yo no pido información en el tema del volumen de ventas por saber si tal o si cual, o si el número de pedidos. Es tener información para saber, oye, incluso opinar, incluso, oye, tratar de ayudar a acertar. A lo mejor equivocándote, pero oiga, con toda la buena voluntad del mundo. Porque al final, oye, a todos creo que no haya nadie aquí, creo que, oye, que nadie quiera que los pequeños comercios, cualquier, el mayor, desde el más grande hasta el más pequeño de nuestro municipio, le vaya mejor. A nadie. Yo, oiga, no compro, yo sinceramente no he comprado nunca en Dianshop, porque compro presencialmente en todos los comercios de mi pueblo. Además, no tengo esa necesidad de hacerlo a través de internet porque me prefiero el trato personal con las personas y, oye, yo compro personalmente en tal hora. Entiendo que, oye, hay personas que no pueden por su disponibilidad de tiempo, por sus otras circunstancias, porque te permite comprar unas horas de y, oye, es una plataforma que, oye, que incluso tengo claro que es el futuro en muchas cosas, aunque a mí personalmente no sea un canal que me guste, pero oiga, entiendo claro que es el futuro y tengo claro que hay que apoyarlo y hay que tal, pero también creo que tenemos que tener información que de la que carecemos. Si eso les parece mal, pues oiga, yo no estamos discutiendo, nosotros no decimos ni que no nos guste, ni que creamos que no sea bueno que sean 17 comercios, que incluso haya un comercio que no es fuera del municipio y que haya más, porque incluso, oye, si a mí me gustaría que hubiera 300 y que funcionara más, y que oye, si nos gustaría que las cosas vayan mejor, no es un tema de tratar de que las cosas no funcionen, sino todo lo contrario. Es un tema de escuchar, ver e incluso aportar. Si eso, oye, no, porque no parece que no, pues oiga, no. Nada más, es nuestra historia. Entonces, oiga, si quieren, se retira y nosotros, oye, averiguaremos, pediremos información, me supongo que nos la facilitarán y, oye, opinaremos, y si no, oye, nos abstendremos en el punto porque, no, oye, nos carecemos de la información que requerimos, no por otra cosa, no porque no queramos apoyar ni el comercio, ni la página, ni el desarrollo, ni reconozcamos incluso yo que no la uso, el sacrificio, el esfuerzo y la visión de haberla hecho en su momento, porque, oye, eso hay que valorarlo siempre. Bueno, pois eu sinto moito, pero eu non o entendo ben. Está claro que non é que eu queira tergiversar as súas palabras, pero eu non o entendo ben, porque non o entendo, non entendo a que se refire con que falta información. Vostede ten aquí un proxecto que presenta a asociación e que non piden X cartos para a logística, presentan un proxecto cun custo de 48.947 euros. Non piden e non, entonces hai varias cousas que suman en total 48.947. Déixeme rematar, por favor. O que fai esta proposta é a propia asociación. Si teñen a subvención, van a poder xustificala con todos estes puntos. Polo tanto, canto máis aforren nun punto, con máis cartos poderán facerse cargo do outro. Eu entendo, son comerciantes, son personas que lle dou por feito que son intelixentes, que son personas responsables, que van mirar por os cartos públicos porque tamén van ser cartos cos que eles movan o seu negocio. Polo tanto, desde o momento en que eu creo na responsabilidade destes comerciantes, creo que van saber invertir ben esa cantidade que se hoxe decidimos pois aprobala, se aprobará. Entonces, eu non entendo que información lle falta. Lle falta que non lle gusta, lle parece caro a logística, non o sei, non o sei. Déixeme porque non o teño claro. Quer falar con eles para preguntarlles si pensaron facelo de outro xeito? Ao mellor necesitan o seu asesoramento, pero incluso unha vez aprobado isto, vostede pode falar coa asociación e darlle as ideas e aportarlle todas as ideas calquera que está aquí neste pleno desta corporación. Eles necesitan tirar para adiante. Esperar outro pleno son esperar 2 meses máis. Vostede sabe claramente cal é a situación en xeral do comercio e en particular do comercio polo miúdo. Este é un sector dentro do comercio e é un sector importante dentro do noso concello. Si funcionara ben, si lográramos que funcionara ben, seguramente se sumarían máis. A parte de vender, como decía antes a concelleira do BNG, é tamén un escaparate que eles mesmes falan deso. Eu non vexo onde está a falta de información. Con respecto a cando se aprobou, foi nunha mesa de comercio local, este goberno, esta concelleira, levou nunha mesa de comercio local, penso que no ano 15, 15 ou 16, sí señor, se solicitou esta subvención e se debatiu, e se debatiu. Esa subvención solicitámola nós, o Concello, este goberno que está aquí representado. No, e que quero que recorde, por favor, e se oferteu ao comercio. Naquel momento estaba a Plaza de Abasto sentada naquela reunión e estaba o comercio do Deán. Nese momento a presidenta era a concellera do BNG, Amparo Cerecedo, que está aquí presente. Tamén estaba o técnico da asociación. E naquela mesa de comercio se acordou que iba a xestionar esa plataforma o DEAN. Vostede estaba naquela reunión, como que non ten información? Se o convenio non chegou aquí é porque non se nos dixo, déixeme explicarme, é que non o entendo, necesito entender o que me di para eso explicar o que eu recordo. Vale, porque teño mala memoria, desgraciadamente, pero ahora mismo recordo todo isto. Si ese convenio non chegou a firma ao pleno, porque non todo chegou ao pleno. Hai cousas que non é necesario traer ao pleno, pero vostede sabía que íbamos a acordar e que acordáramos naquela mesa de comercio que a Asociación Odeán pois iba a levar a xestión. Entón, Concello propietario a través dunha subvención que solicitaron que non la concederon. Asociación Odeán, xestión da páxina e a partir de aí empezouse a andar. Foi dificilísimo, porque é dificilísimo entrar e sobre todo un comerciantes e unha asociación pois dun concello como o noso. Logo souperon aproveitar a crisis e claro que temos que darlle outra empuxón. Esperar máis, dilatalo máis é frealos totalmente. Ven aí o verán, a xente vai á praia, temos que conseguir facela forte e perder meses é perder tempo. E iso vai en contra do noso comercio, da nosa xente e do que significa o comercio, o futuro desta propia web e do que poida representar. Oxalá teñamos sorte. Oxalá eses cartos valan para que isto funcione de maravilla. Dicir, eu non podo entender o seu argumento, sinto, porque eu non vexo a falta de información. De verdade que non a vexo. Entendo que vostede ten outro punto de vista, pero eu non o podo compartir. Desde o meu punto de vista, eu non retiraría o punto, salvo que fora preceptivo legalmente, que é unha cousa diferente. Ben, vamos a proceder primeiro a votar a proposta de que se retire o punto do orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Non se retira por oito votos en contra e 5 a favor. Procedemos entonces a votar a proposta tal como está redactada. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Cinco abstencións e oito votos favorables. Ben. Segundo. Pasamos ao terceiro punto do orden do día, que é un acordo sobre as delegacións das competencias do Pleno na Xunta de Goberno Local. Ten a palabra a portavoz. Perdón, sí. Bueno, que existe a posibilidade de delegar a competencias que son do Pleno que se poden delegar á Xunta de Goberno ou á Alcaldía, non? Entre elas, pois está a modificación, bueno, o establecemento e modificación de precios públicos. Moitas veces pois, o feito de levar ao pleno a establecemento dun prezo público pois fai pouco áxil, non? Determinadas posta en marcha de actividades, bueno, e resulta pois un pouco perxudicial, non? Para actividades que poden ser pois moi beneficiosas para a cidadanía. É por iso que, bueno, traemos a este pleno como punto de acordo delegar o exercicio da competencia do Pleno sobre establecemento de modificación de prezos públicos na Xunta do Goberno local, axustándonos, pois, como ben saben, pois todo o que, bueno, supón legalmente. Palabra, portavoz socialista. Sí, nós tamén temos en conta esa necesidade e vamos a votar a favor. Ten a palabra o portavoz do BNG. Sí, nós tamén imos votar a favor, porque concretamente nesta delegación e neste caso, pois nos parece que é moi necesario, sobre todo para ser máis rápidos e áxiles, pois a hora de poñer adiante proxectos que hai en marcha. Ten a palabra o portavoz popular. Bueno, pues nosotros vamos a votar en contra. No porque pensemos nada oculto ni nada, pero lo curioso es que quien cambia de criterio son ustedes. Yo me recuerdo aquí hace 6 años, creo que fue hace 6 años, además debió ser por estas fechas, cuando se constituyó el primer gobierno que presiden, ustedes, oye, manifestaban con toda su libertad el tema de que, oye, los plenos tienen que ser mensuales para que hubiera participación, tal y cual. Después, oye, cambian de criterio, pues cada bimensuales. Incluso el BNG y, oye, la delegación de funciones se limitó a todos los. Nadie discute que sea legal, ¿eh? Válgame Dios, que, oye, es decir, ya eso está claro que es legal y que pueden hacerlo y, oiga, está en su derecho hacerlo. Pero sí que creo que al final, en su momento era que había transparencia para que todo el mundo tuviera conocimiento y creo que también muchas veces entiendo y comprendo que la agilidad es importante y toma de decisiones a veces tiene que ser casi inmediata. Eso lo entiendo en muchas facetas de la vida porque nos pasa a todos en cada una de nuestras circunstancias vitales. Pero también creo que el tema de los precios públicos que tiene este ayuntamiento, que al final, no sé cuántos serán, pero no creo que sean más de 10, incluso serán menos de 10, de actividades que se realizan de forma rutinaria, casi repetitivamente todos los años y que casi lo que se hace es ajustarlos pues, a las circunstancias de la experiencia, pero sin todos deficitarios, pero con el ánimo de hacer no creo que sea de tanta dificultad o tan engorroso, incluso tan necesario de hacer una delegación, porque, oye, hacemos plenos cada 2 meses, incluso a veces más al cabo del año con los extraordinarios que se realizan, de unas actividades que son las que son y no es de una importancia o trascendencia tal. Creo que prima más la transparencia, o debiera primar aquello de lo que ustedes presumen, pero siempre hacen lo contrario, que realmente la necesidad. En este caso yo no veo la necesidad de delegar ese tipo de actuaciones cuando son actividades que están eso, ya totalmente reguladas y son realizadas de forma continua y de recurrente. Bueno, Ten a palabra o portavoz. Eu quero recordar que o PP, o goberno do PP sempre estivo delegadas. É dicir, é unha cuestión de axilidade, penso que máis a información sempre pois estará aí para que podamos, dicir, a información é fácil. É unha información moi fácil de dar e moi transparente, porque ademais a ordenanza é pública, sale na páxina web do Concello, sale na páxina web da Diputación, e moitas veces, de verdade, e estou segura que vostede o entende, moitas veces sí que é unha cuestión. Sí que nos dá problemas non poder pois aprobar un prezo público coa axilidade necesaria, a veces retrasas actividades, é certo. Bueno, porque o día a día do Concello ten o seu ritmo, os seus tempos, e a veces non coincide ben co pleno municipal. Para nós, ahora mismo existe xa unha maioría dentro do goberno, entonces, evidentemente, algo que xa se iba a aprobar no pleno, o que nos produce, o que nos, bueno, o que nos dá é unha mellor pois axilidade e unha mellor xestión para poder pois resolver pois problemas que podamos ou actividades que lle queramos ofertar á cidadanía, non? Pero bueno, non é unha excepción os gobernos do Partido Popular e seguramente vostede mira ao redor en todos os gobernos do Partido Popular e de outros partidos políticos que haxa na contorna e por pura xestión teñen a delegación dos precios públicos. Do socialista. Bueno, eu quero decir que cambiar de criterio eu creo que non é penalizable, eu creo que o contrario, non? Non lle estou dicindo, non lle estou acusando, non se poña defensiva, estou no explicando. Usted dixo que cambiamos de criterio continuamente. Cambiar de criterio ao longo da vida, eu creo que todos os que estamos aquí cambiamos de criterio moitísimas veces na nosa vida. E en política, pois, por que vai ser diferente? Eu creo que cambiar de criterio nos pode facer ás veces mellores ou peores políticos, mellores ou peores personas, pero eso non ten por que ir ligado a facer malas cousas. Esa afirmación que vostede fai, que sempre facemos o contrario e que temos falta de transparencia, eu creo que é bastante equívoca. Si vostede coñece un poquiño a vida municipal, pois pode saber que é precisamente para axilizar un pouco máis a xestión. E di que as actividades son as de sempre, que as cousas son as de sempre, e non é verdade, non sempre temos as mesmas actividades. A maioría, pois ao mellor tamén está errado, porque ao mellor non coñece todas as actividades que se fan, non sempre son as mesmas, e a veces é para axilizar eso, non é para ocultar, nin é con esa que vostede lle quere dar. Bueno, pero o insinúa con frases como que faltamos á transparencia, ou insinúa, e non é ese. E creo e defendo que o cambio de criterio ás veces pode ser moi positivo, ou casi sempre, porque a vida nos vai enseñando precisamente o día a día e vamos cambiando o día a día e vamos cambiando de criterio. Ten a palabra o portavoz do BNG. Boa galega, vou empezar con unha pregunta. Se o anterior goberno do PP de Isa Maceiras non era transparente, porque se asociamos todo o que se pode delegar ca transparencia, o anterior goberno do PP tiña todo o que se podía delegar, o tiña delegado. Entón, como eu non creo neso, non creo que se vincule a delegación á transparencia, penso que é un discurso errado. E si cambian as circunstancias, cambian as circunstancias porque neste momento hai proxectos que están en marcha, vamos traer un con unha ordenanza donde a demora no prezo público pois pode retrasar 2 ou 3 meses, co cal non nos lo podemos permitir, sobre todo pola incidencia que vai a ter ese servicio nos veciños. E quen di ese, di algún máis. Polo tanto, nós pensamos o mesmo. Non as delegacións, que concretamente neste caso é unha, que é os prezos públicos na Xunta de Goberno, donde neste caso están representados tres partidos políticos, non ten que ver, digamos, ca xestión e a transparencia. E neste momento, co que ten que ver do que estamos falando é da axilidade e de prazos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Mire, yo solo he incidido que es legal, que pueden hacerlo, que, oiga, me supongo que sobran argumentos para hacerlo y que me supongo que lo hacen con buen criterio. Yo solo que incidir en la incongruencia o la más que incongruencia en los criterios que establecen en un momento por unos motivos y otro por otros. Yo soy consciente y soy conocedor de que el gobierno de Isa Maceiras, como decía aquí, tenía esas delegaciones, incluso tendría más. Y es legal y hacerlo, pero también soy consciente y tengo memoria de que ustedes todos lo criticaban. Y yo no digo que respeto los cambios de criterio, ¿eh? Y, oiga, y siempre que sean para bien, incluso a veces nos equivocamos y cambiamos de criterio. Y no digo eso, solo estoy poniendo de manifiesto lo que dicen en un momento y lo que dicen en lo contrario. Y claro, es chocante que en un momento, cuando quieren hacer las cosas de una forma, lo manifiestan y lo dicen así, y cuando quieren lo contrario, pues manifiestan lo contrario. Yo solo estoy poniendo de manifiesto eso. Yo entiendo que, oiga, les parezca bien o les parezca mal, pero es que es una realidad, no es otro tema. Ten a palabra o portavoz. Bueno, a única razón pola que facemos é para axilizar a xestión, é certo, antes comentaba o tema dos plenos, é certo que antes eran mensuais e logo son bimensuais, non, é certo, non? Pero tamén hai unha razón, non? Porque a carga de traballo, digamos, dentro, burocrática, non? Que leva o pleno mensual con todo o que supón ao final era un obstáculo para ir avanzando noutros temas. E iso se aprende verdadeiramente cando un entra a gobernar, cando non está gobernando, é certo que descoñece este tipo de cousas, cando entras a gobernar, pois daste conta pois, de como podes mellorar, non? E esa foi a única razón pola que se cambiou. dos plenos mensuais a bimensuais. Foi unha cuestión tamén de axilizar todo o que, pois, o traballo administrativo dentro do Concello, que xa é moito, xa é unha carga importante e, bueno, era un problema, pois, para nese sentido. Quería aclaralo porque é certo que non é en aras de non ser transparente, senón de facer as cousas como creemos que é mellor. Nada máis. Eu só aclarar que o goberno de Nos Pobra pretendeu algunhas delegacións que non se concederon nin fai 6 anos nin fai 2 anos. Non é certo que fixéramos ningún discurso de ningún tipo nese sentido. Ao contrario, queríamos que algunhas se delegaran, as recordo das accións judiciais e outras partidas que non conseguimos. En todo caso, vamos a proceder a votación. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase con 8 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao punto número 4, aprobación da ordenanza reguladora do servicio comedor superrados. Ten a palabra a Concelleira de Servicios Sociais. Bueno, traemos para someter a votación e a debate no Pleno esta ordenanza reguladora dun servicio, un servicio que xa veu a Pleno como proxecto do POS Social 2021, que é Comedor sobre Rodas. É un servicio que no que consiste en levar o que é a comida a domicilio, pois, a veciños, digamos que do noso concello. E isto, bueno, pois con uns obxectivos bastante claros, que é, pois, manter unha dieta equilibrada ou incluso, pois, que permaneza moitísimo máis tempo, sobre todo xente dunha edad avanzada no que é no seu contorno e en xeral, pois facilitarlle o que é a vida cotidiá. Nace moi vinculado o que é a dependencia, o servizo que temos de SAD, da axuda no fogar, nace moi vinculado a eso porque nos sirveu de base para tanto elaborar esta ordenanza como para ver as necesidades que a que nos estábamos atopando e tamén, bueno, pois ese perfil de usuarios que si vemos que poden vivir sós ou que incluso non vivindo sós, vivindo con familiares que teñen unha carga laboral importante, pois non poden atender adecuadamente, pois como pode ser neste caso o tema da alimentación. Traemos a ordenanza onde se define o que son os obxectivos, se define cal vai ser o órgano instructor, cales son causas de baixa, cales son as altas, bueno, puntuación, baremo, quen pode acceder, todo o que regula unha ordenanza, porque creemos que é un servicio que fai falla e que é necesario, pois, de maneira o máis inmediata posible. Ten a palabra o Partido Socialista. O Partido Socialista está a favor. Partido Popular. Nosotros, como aprobación inicial, vamos a votar a favor de la ordenanza para que después en exposición pública ya quien quiera haga las alegaciones correspondientes. Portavoz de Nos Pobra. A favor. Non sei se queren engadir algo máis a concelleira. Eu nada máis. Eu decir que, bueno, que xa é un servizo que se necesita, sobre todo porque hai un número importante de xente maior que vive sola e non só eso, tamén pensamos en xente que é dependente, xente ao mellor que é nova, pero que é dependente e que si necesita apoio a ese nivel, pois para elaborar a comida, etc. etc. Pasamos entón á votación. Votos a favor? Aprobase por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que é a ordenanza reguladora do uso de espazo coworking. Ten a palabra a concelleira. Bueno, pois o que vemos agora é outra ordenanza, a ordenanza reguladora do espazo coworking, como sabemos, leva funcionando desde 2017, hasta ahora, pois, se foi consolidando pouco a pouco. Hoxe en día, pois, sí está moito máis consolidado e é o momento, ademais, pois, contando co apoio do goberno, de levar a cabo este regulamento que, claro, vai estar tamén a exposición pública e que espero, pois, que tiveran tempo pois, para lelo con profundidade. Como saben, é un espazo que conta con oito mesas de traballo para persoas que traballan cada día, todos os días, e logo aparte dous mesas itinerantes, non? Neste regulamento se establece desde o obxecto hasta pois, os servizos, a duración que ten a admisión unha vez admitidos. Hai dous posibilidades, como fase de preincubación e fase de incubación. Unha persoa que empeza cun negocio pode chegar a estar hasta 4 anos e medio dentro do espazo mentras ve crecer o seu negocio e logo xa ten que marchar se hai unha lista de espera e deixar espacio pois a outras persoas que poidan estar interesadas. Tamén se fala dun baremo para solicitudes, se establece como se tramitan e pois a puntuación que se lle otorga pois bueno, as distintas fases, no, dentro do que sería a tramitación da admisión, donde se valora tanto o proxecto empresarial como a formación e experiencia profesional como a responsabilidade social, non, do proxecto que se presenta. E, bueno, hasta aquí, non sei, supoño que xa o leron con detenimento e teñerán algo que decir. Ten a palabra o portavoz socialista. Nada, nos vemos totalmente necesario este regulamento e que este espazo de traballo pois funcione e que dure moito para promover o emprego e o autoemprego, non? O sea que o Partido Socialista vai a votar a favor. Moitas gracias. Ten a palabra a concelleira do BNG. Bueno, nós dende o BNG, que creo que o levamos manifestando moitísimo, e máis, a proposta do coworking foi para que se puderan aprobar os orzamentos do 2016 por parte do BNG e neste caso concreto pensamos que espacios comuns como poden ser o coworking que facilitan que o mellor pequenos emprendedores pois podan dunha vez por todas levarse o proxecto adiante, pois lóxicamente que teñen que ter un regulamento e unha ordenanza que faga moito máis fácil tanto a convivencia como incluso o desenrolo individual do que é a propia empresa. Ten a palabra o portavoz popular. Bien, nosotros hoy vamos a votar a favor, como al final esa propuesta inicial de un convenio que pasará a exposición pública y que será mejorable, me supongo, con todo el mundo, pues en principio vamos a votar a favor. Sí que, ya que hablamos de coworking, como siempre preguntamos y nunca nos manifiesta, nos gustaría que si realmente entendemos que ahora hay ocho actividades que se están realizando en las instalaciones, siete. Hay una que no está, hay una que está libre. Sempre hubo unha necesidade, sempre No, pues yo tenía la percepción de que estaba todo ocupado, por eso preguntaba. No. Non sei se lle podo responder. Sí, no, yo no tengo ningún problema. No, non estaba, senón o regulamento tería sido moito máis necesario, nunca estuvo, hubo movimento, sempre hubo xente no coworking. Yo pregunto porque tenía la percepción de que estaban hubo todos los solicitudes espacios de xente ocupados. Que entra e saía, entra e saía, non, ahora xa hai postos consolidados, digamos. Vale. Perdón. Pois nada, non? Xa está. Perdón, Manolo, non. Ahora encendido. Apago. Ben, non sei se el segundo turno de... No, ben. Pois votamos entonces. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. E pasamos ao punto número 6, que xa unha moción do Grupo Municipal do BNG sobre as peaxes das autovías galegas e ten a palabra a portavoz do BNG. Eu teño unha enmenda para presentar. Comezamos o debate ou queren? Vamos comezando. Hai que debatir tamén a emenda. No, se debate conxuntamente. Despois ao final da votación se debate, se vota primeiro se se incorpora. Vale, pero hai que debatimos todo conxuntamente. Pode comenzar entonces, concelleira. Ben, sí. Bueno, o BNG trae esta moción a pleno porque, bueno, nos parece preocupante que o ministro, dende o Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, pois se manifestara a intención de cobrar peaxe nas autovías de titularidade estatal. A nós, dende aquí, nos parece que isto é un agravio sobre todo para nós, os galegos e as galegas, sobre todo vendo a situación da rede viaria estatal que temos aquí na Galiza, e é un agravio tamén non só para persoas tamén a nivel residentes nesas zonas, senón en xeral polo artellamento do que supón esta red viaria de todos os galegos. E ao mesmo tempo, non, decimos, non só afecta o que é a título individual, senón imaxinadevos unha empresa de transportes pois que teña que pagar peaxe por todas as autovías. Polo tanto, consideramos que hai que debatilo. Non estamos de acordo, por suposto, co cobro da peaxe do que son das autovías e sometemos, digamos, ou propoñemos a este pleno dous acordos. Primeiro, amosar a rotunda oposición do Concello da Pobra do Caramiñal para que a intención do Goberno Central de establecer peaxes nas autovías de titularidade estatal e dar traslado deste acordo ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Agenda Urbana. Ben, ten a palabra por o socialista. Ben, pois nós tamén temos unha rotunda oposición a esta medida por considerala regresiva, que establece barreiras económicas no acceso a servicios básicos como as infraestructuras viarias, porque incrementa tamén a inseguridade vial e porque supón un obstáculo para o desarrollo económico e a cohesión social de Galicia. Eu creo que, bueno, que España é moi diversa e penso que, bueno, que teñen que facer unha reflexión, porque nós non, a nosa comunidade é moi diferente a outras comunidades de España. Entón creo que teñen que facer. Aunque é verdad que o Ministerio non ten unha proposta definida, entón tampouco, ao non ter encima da mesa unha proposta definida, tampouco sabemos ben como quere desarrollar isto, pero en principio, e creo que xa se veu tamén no Parlamento, que todos os partidos políticos galegos que representan a Galicia votaron en contra desto. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, nada, nosotros vamos a votar a favor de la moción. Entendemos que, oye, no es justo ni sobre todo más que justo, necesario hoy en día establecer una nueva carga al transporte y al desplazamiento de las personas, incluso teniendo en cuenta eso, la idiosincrasia particular y geográfica de nuestra comunidad, que sería un nuevo agravio para hacer que fuéramos menos competitivos y que el desplazamiento y la movilidad fuera algo importante en un mundo cada vez más abierto. Por eso vamos a votar a favor de la misma. Portavoz de Nos Pobra. Bueno, nós tamén vamos a votar a favor desta proposta do BNG. Galicia é unha autonomía que non está vertebrada, ou a única forma de estar vertebrada é a través das autovías e as carreteras convencionais e as autopistas. Pois taxar ou poñerlle un imposto ás vías supón pois un mazazo enorme o que é a economía de empresas e de familias. Moitísimas persoas se trasladan a través destas vías de comunicación para traballar. Tamén pois nos fai reflexionar con respecto ao que poida pasar no futuro e a situación na que pode estar Galicia de cara ao futuro sin que nos vertebremos de outro xeito que non sexa a través das carreteras, non?, das autoestradas e as autovías, porque realmente si nun futuro pois nos atopamos que realmente é necesario ou fora necesario por calquera motivo pois darlle menos uso, por temas ao mellor que teñen que ver coa carestía dos hidrocarburos ou que nos poda chegar, pois vemos que estamos nun territorio donde pois as autoridades pois neste caso autonómicas non foron quen de vertebrar o territorio de outro xeito, non? Falo de, por exemplo, vías como o tren. Tan necesario que vemos como outras autonomías, como Madrid ou Cataluña ou outras moitas, pois teñen outras posibilidades de comunicación, de chegar ao traballo ou incluso de transporte de mercancías. Ben, ten a palabra o portavoz do BNG. Emenda entonces a debatimos despois, ou conxuntamente, porque entón Agora. Agora, claro, entón eu tamén vou falar neste caso, se me toca a min do que a emenda, xa temos que debatir conxuntamente. Bueno, eu decir que dar as grazas aos grupos políticos da corporación porque demostremos esta unanimidade, sobre todo escoitar pois que Galiza lóxicamente ten unha singularidade diferencial que nós defendemos como nazón, lóxicamente, e que eso implica pois que nosa rede viaria pois non este artellada da maneira máis axeitada para noso territorio, non só a nivel xeográfico, sino incluso económico, e que estas decisións se tomen dende Madrid. E entonces pois agradecemos sobre todo a postura aquí do PSDG, que si fai esa diferenciación, non? Decir tamén que, bueno, que a emenda, con respecto á emenda, a emenda o que propón é engadir, facer unha engádega, que é un terceiro punto, que é instar a Xunta de Galiza a establecer a reducción da paulatina eliminación de peaxes na totalidade das persoas usuarias da AG55 e AG57 que son de titularidade da Administración galega, que é quen a xestiona. Nós estamos totalmente de acordo con eso, porque incluso que xa le coñecían de antemán nosa moción, na exposición de motivos da nosa propia moción, nomeamos incluso o agravio que supón pois tamén que se pague peaxe pois nesas autoestradas, autovías, incluso non só para xente desa comarca, sino pa xente de outras zonas do país que a utilizan. Polo tanto, nós estamos a favor de incluir o que é a emenda no que é a moción e, lóxicamente, noso voto, agradecerlle o voto favorable dos outros partidos. Ten a palabra a portavoz socialista. Nada, un pouco máis que añadir que o dito. Tamén nos alegramos de que agora o Partido Popular tamén vote a favor desta proposta, porque, si ben recordamos, tempo atrás o cobro por o uso das autovías foi encargado por o anterior goberno de Rajoy. Entón está ben que sexamos capaces de ter a capacidade de discrepar co noso partido e priorizar os intereses de Galicia, non dos galegos e das galegas. Entón eu me alegro de que estemos todos de acordo por o ben de toda a ciudadanía de Galicia. Por a nosa parte, nada máis. Portavoz do Partido Popular. Bueno, reiterarnos en lo mismo, solo que ante el matiz de la portavoz del Partido Socialista, pues sí, hicieron un estudio, pero no, nunca pensaron en aplicarlo, es decir, o al menos no lo manifestaron públicamente como lo han hecho ustedes, que oye, es un matiz también importante. Pero fuera de eso, mire, no tenemos ningún problema en votar a favor porque entendemos la peculiaridad de nuestra comunidad. Incluso, fíjese que vamos a votar a favor de su enmienda siendo conscientes que la AG57 y la 55 son las autopistas de España más baratas. Fíjese. A nivel que ya están subvencionadas, es decir, lo que piden es, ya están subvencionadas, ya se subvenciona el 25% cuando es ida y vuelta, 50% si es ida y vuelta en el mismo día, 2 días, pero aún así, incluso este año, fíjese que hasta bajaron los precios con el IPC, pero bueno. A portavoz de Nos Pobra, algo máis? Que votamos a favor da emenda. Algo máis a poñente? No. Ben. Votamos entonces en primeiro lugar a inclusión da emenda. Votos a favor da inclusión da emenda. Apróbase por unanimidade e votamos ahora a moción emendada e queda aprobada por unanimidade tamén. Ben, continuamos coa moción do Grupo Municipal do BNG en defensa dun modelo de enerxía eólica sustentable, xusta e galega fronte ao expolio e a depredación. Ten a palabra o concelleiro Xavier Santos. Boa noite a todos e a todas. Bueno, antes de nada, dicir que non vou ler toda a moción debido á súa extensión, senón que o que vou facer, pois, é un breve resumo da mesma e logo, pois, pasar á lectura dos acordos. Vale. Ben, trátase dunha moción onde se pon de manifesto, pois, a defensa dun modelo de enerxía eólica, pois, sustentable, non? Que busca unha armonización entre o que é o medio natural e a produción de enerxía para que sexa pois xusta para os propietarios, mancomunidades de terras, etc. E para todos os galegos e as galegas. E denunciar o expolio e a depredación que se está a cometer, sobre todo dende a aprobación, pois, da Lei 5/2017 e da Lei 9/2021. E ao mesmo tempo, pois, exixir unha transparencia ao respecto. Pasamos aos acordos. Primeiro, desenvolver e aprobar un novo marco regulatorio do sector eólico que incremente as garantías sociais, económicas e medioambientais. A comezar por un novo plan sectorial eólico que conte cunha ampla participación dos axentes implicados, asociacións veciñais, agrarias, ecoloxistas, sindicatos, centros de investigación, comunidades de montes, etc. É un amplo proceso de exposición pública co fin de suscitar o maior consenso posible, tendo en consideración as necesidades de Galiza e o papel de outras tecnoloxías. Segundo, dar rango de lei ao impulso de plans de desenvolvemento industrial asociados ás novas instalacións, establecendo medidas para que as autorizacións de novos parques eólicos se vinculen a proxectos industriais que xeren riqueza e emprego no país e favorecer que unha parte das componentes sexan desenvolvidas en Galiza. Terceiro, impulsar medidas para garantir a socialización dos beneficios do papel xerador de Galiza e o retorno económico para o noso país, apostando pola constitución dunha empresa pública galega de enerxía e fomentando a participación pública da Xunta e dos concellos galegos, así como das persoas propietarias das terras, de maneira que xere rendas complementarias. Así mesmo, impulsaránse fórmulas de democratización da enerxía como as comunidades enerxéticas, os parques enerxéticos comunitarios e o autoconsumo enerxético. Cuarto, incrementar a vigilancia sobre as garantías medioambientais para asegurar o cumprimento do principio de prevalencia de protección ambiental sobre a ordenación territorial e urbanística, a precaución respecto das posíveis intervencións que poidan afectar negativamente o patrimonio natural ou a biodiversidade e máis a prevención dos problemas derivados da crise climática. Singularmente, a. Paralizar cautelarmente os proxectos de todos os parques eólicos en proxecto ou en tramitación, que estean incluídos dentro das áreas propostas anteriormente para a ampliación da rede Natura e non autorizar novos parques eólicos que estean situados nestas zonas. B. Realizar unha fiscalización da totalidade de proxectos en proxecto ou tramitación no noso país para localizar casos constitutivos de fraude de lei, seren fragmentacións de proxectos que comparten localización e infraestructuras e que, polo tanto, deben ter unha avaliación conxunta como un único proxecto, emprendendo as accións oportunas para impedir esta fragmentación. C. Impulsar un proceso participativo para desenvolver figuras de ordenación e protección do territorio, ampliación da rede Natura, estrategia de infraestructura verde, áreas de interese paisaxístico, plans de protección de especies e hábitats declarados de interese comunitario e de interese prioritario. E quinto e último, garantir unha verdadeira política de transparencia, información e participación cidadá tomando as seguintes medidas. A. Mellorar a información dispoñível a través do Rexistro Eólico Galego, modernizando e incorporando acceso áxil a toda a información relacionada, de forma clara e intuitiva. B. Promover unha oficina específica con servizos presenciais e telemáticos ao abeiro do INEGA para o asesoramento técnico e administrativo ou de mediación necesario para a cidadanía, asociación de veciños, comunidades de montes e outros colectivos afectados pola expansión industrial eólica. E C. Poñer en marcha as demandas do Observatorio Eólico Galego respecto das recomendacións de transparencia, participación pública e difusión dos modelos de contrato para particulares e comunidades de montes e mecanismos de negociación. Ten a palabra por dos socialista. Ben, pois nós creemos que é necesario un modelo eólico integral, non? Galicia tivo un forte desenvolvemento eólico dende o ano 1997 ata o 2008, grazas á existencia de recurso eólico no noso territorio e a un marco regulador que favoreceu a implantación de parques eólicos unidos a unha forte aposta do goberno do PSOE no Estado polas enerxías renovables. Pero coa entrada no goberno da Xunta do PP, vimos que o sector, que foi unha falta de aposta polo sector, que se creou unha inseguridade xurídica que, sumando as políticas de bloqueo ás enerxías renovables que levaron a cabo dende o goberno, paralizaron o crecemento do sector eólico ata o ano 2018. E estuvemos vendo como a Xunta de Galicia nos decía o que contemplaba e incumplía, porque a regulación da Xunta de Galicia contemplaba que os beneficios da eólica debían ser repartidos a través de plans industriais ou dun plan de fomento da enerxía solar. Pero moitos dos operadores carecían de plan industrial e outros non realizaron as achegas para ese fomento da enerxía solar. A Xunta de Galicia contemplou certos beneficios comunitarios de maneira indirecta, pero finalmente non exerceu a súa función fiscalizadora ante os incumprimentos das empresas. De igual maneira, tamén hubo incumprimento no relativo ao impacto ambiental, pois o 50% desa potencia instalada situouse en zonas da rede Natura. E vemos no que, no, no, o que se está facendo mal, no que se está incumplindo, non? Porque nestes momentos no que o sector está a experimentar un relanzamento, para o PSDG é importante non repetir os erros cometidos no pasado, equilibrando a negociación entre as empresas instaladoras e os propietarios, nun proceso de transporte que sexa unha ferramenta máis para loitar contra o despoboamento do noso rural. O marco regulador concede ao promotor a posibilidade de camiñar cara á expropiación coa solicitude de declaracións de utilidade pública dos parques, incidindo negativamente sobre os propietarios na negociación sobre as rendas que lles pagan. A Administración autonómica non fomenta mecanismos de transparencia e información cara aos propietarios, comunidades locais e concellos. As autorizacións de explotación eólica carecen de data de caducidade. A veciñanza, comunidades e concellos non reciben a compensación axeitada pola instalación dos parques no seu territorio. A protección ambiental do territorio é deficiente, coa implantación e repotenciación dos parques en lugares próximos ás vivendas e zonas que deberán estar máis protexidas. O sistema non concede ao mundo rural nin aos seus propietarios de capacidade de decisión sobre a posta en marcha dos parques e non deixou aos axentes rurais capacidade para poder formar parte da planificación do desenvolvemento eólico formuladas para autoxestionar o recurso do vento, que sí existen noutros países europeos. Nesta situación, compre traballar entre todos para a elaboración dun modelo eólico integral coa participación de todos os sectores implicados que poñan solución aos problemas expostos. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, entendemos que la moción viene hoy en el sentido de que hay un boom de repente eólico en los últimos épocas, ocasionado sobre todo por un marco de normativa y por un afán incluso, oye, especial de las operadoras que quieren copar ese mercado. Pero sí que creo que lo que hay que dejar claro y que es una realidad es que, oye, se cumple la normativa, que no es lo mismo tramitar todas las solicitudes que hay que autorizarlas, que todas ellas están hechas y tramitadas con todas las garantías jurídicas, técnicas y ambientales correspondientes y que ninguna informe se hace o se despide siendo negativo o positivo sin la correspondiente respaldo jurídico. Todos los proyectos que se someten a una adecuada realmente avaliación en las repercusiones en el lugar que son, porque realmente cada sitio es distinto y cada singularidad es especial. Pero todo se hace con total transparencia, pasan todos a exposición pública, donde todos y cada una de las personas pueden, instituciones, organismos y empresas pueden alegar y aportar todo aquello que creen que es necesario, y creo que lo que establece es Básicamente un sistema que está regulado por ley. Y muchos de ellos dependiendo sobre todo de las normas que vienen dictadas de Madrid. Nos cuentan ustedes y dicen cosas que no son del todo ciertas, es decir, creo que se han instalado 180 parques, el índice de instalación es de cerca de en torno a los 20 parques anuales en toda la tramitación, que es una tramitación densa, farragosa y lenta, que han instalado cerca de 3.500 megavatios y que la realidad es que a finales de este año la Comunidad Autónoma de Galicia será la segunda comunidad autónoma de España con mayor instalación realizada. Es cierto que, oye, que con eso, con las peculiaridades y ahora por la presentación de proyectos de forma exagerada en unas zonas, incluso en algunas comarcas, pues causando alarma, pero eso no quita que las cosas se hagan bien. Ayer mismo la Xunta estableció, bueno, dio a conocer que ya 35 de los proyectos se venían abajo porque estaban en ley natura, pero no es algo que la Xunta haga porque tal, sino que ya lo establece la norma del 2009, con lo que no hay ningún parque eólico instalado en zona natura desde el 2009, ni en las zonas que están afectadas y fuera de las zonas que ya están reguladas, que en su momento se regularon hace tiempo. Entonces creo que la legislación permite que tanto los concellos como las comunidades pongan en marcha parques eólicos si tienen esa iniciativa y quieren realizarlo. Existen mecanismos de información ambiental, hay una red provincial de información, hay la ley de reactivación económica que fomenta que aquellas instalaciones que incluso se hagan para el autoconsumo industrial tengan cierta preferencia o si tengan cierta agilidad, como es la que está realizando Inditex en el parque marítimo que pretende realizar allí en Arteixo, y hay la iniciativa empresarial prioritaria, que es cuando suponga una inversión determinada, una creación de puestos de trabajo y afianzar todo este tipo de actividades. Esto es un tema, oye, técnicamente muy complejo y que está claro que la tramitación no va a implicar la concesión, que la gente puede estar tranquila, que todos los trámites siguen su cauce legal, pero que es un sector que genera 7.000 puestos de trabajo en los últimos años, que contribuye al PIB de la comunidad en 580 millones, que a nivel de arrendamiento supone un ingreso para personas, asociaciones y propietarios de los terrenos de 11 millones de euros anuales, que con la producción eólica de nuestra comunidad se cubriría el 50% del consumo eléctrico y que a nivel de ICIO e impuestos que se recaban en los distintos ayuntamientos de nuestra comunidad estamos hablando de importe cercano a 60 millones de euros. Creo que es una actividad que hay que desarrollar, que hay que potenciar, aprovechar la riqueza que tenemos medioambiental, pero teniendo en cuenta que hay que garantizar las circunstancias peculiares y sobre todo la naturaleza de nuestra comunidad y el tema medioambiental. Pero eso ya se está haciendo, aunque parece ser que ustedes quieren realzar y hacer ver lo contrario. Por eso nosotros vamos a votar en contra, porque entendemos que el modelo es el apropiado, que garantiza que todo se hace conforme a la ley y que todo el mundo tiene derecho a opinar al respecto. Ten a palabra a portavoz de Nos Por neste punto, a concelleira de Medio Ambiente. Boas noites a todos e todas. Ben, nós imos votar a favor dos acordos porque, bueno, nos parece unha moción o suficientemente importante para que, a pesar dos acertos, todos os erros que pode haber ou, bueno, medidas un pouco axeitadas se podan mellorar. Creo que mellorar, bueno, pasa por atender as necesidades de todos e todas. Bueno, creo que estamos todos de acordo en que é imperativo abandonar as enerxías fósiles progresivamente, non? Por razóns, bueno, obvias, non? Fundamentalmente polo cambio climático e tamén porque outro modelo económico de crecemento debido ao esgotamento dos recursos é necesario. Bueno, este sector da enerxía é un sector estratégico e é un reto de futuro facelo ben, facelo o mellor posible, porque en eso vai o futuro da nosa comunidade e o benestar e o progreso de todos e todas. O plantexamento enerxético será decisivo para articular un modelo de sociedade equilibrado, onde o sector primario non quede perxudicado por unha deficiente planificación. Moitas veces. O urxente, pois, neste caso, o sector enerxético, é bastante urxente pois, regulalo e avanzar neste terreo das enerxías limpas. Pero iso non nos pode facer esquecer que Galicia tradicionalmente conta cun sector primario moi importante e que quizáis no futuro pois esa unha táboa de salvación. Cando recordamos que bancos marisqueiros ou caladeiros pesqueiros ou boas zonas de agrícolas ou gandeiras pois foron sacrificadas a favor de cousas tamén necesarias, pero non sempre é necesario sacrificar unhas cousas en favor de outras. Si atendemos pois aos que mellor coñecen a súa contorna, non? Digamos que un goberno alonxado de realidades locais pode descoñecer certas peculiaridades, certa idiosincrasia dos sitios, non? Creemos que as administracións máis próximas pois teñen moito que decir ao respecto, tamén as asociacións polo seu coñecemento do territorio teñen moito que dicir. E por todo eso estamos a favor da moción e creemos ademais que é importantísimo nestos momentos acertar e facelo ben, porque aí está pois gran parte dos beneficios que colleitaremos nun futuro, creo que bastante próximo. Palabra, concelleiro do BNG. Ben, vamos a ver. Dende o BNG non é que estemos en contra, o que estamos é a favor dun plan eólico, pero un plan eólico consensuado con todas as partes, como comentamos antes. Dicía o voceiro do Partido Popular que, vamos a ver, que se cumpre toda a normativa. Toda non se cumpre. Si non, non habería ningún ou porque falaba, perdón, porque falaba vostede de que en espazo de Rede Natura que non hai ningún parque eólico instalado, cando non é certo. Vale, pero hainos. Entón incumpriuse, se non se incumpriu agora, incumpriuse antes. Incumpriuse, non? Incumpriuse. Ben, o que lle vou dar son datos do Observatorio Eólico Galego, vale, que está vinculado á Universidade de Vigo. No Observatorio Eólico de Galiza recolle que hai máis de 164 parques eólicos. Máis de 4.026 aeroxeneradores nestes momentos, sí? Que están implantados en máis de 100 concellos. E dende o ano do 97 ata o 2008 instaláronse un total duns 3.300 megavatios. E están todos aqueles que están en proceso de construción e de tramitación administrativa, como mencionaba vostede antes, verdade? Pero que en tramitación administrativa agora mesmo andan alrededor dos 80. E entre todos estes, pois tamén o propio Observatorio Eólico Galego denuncia accións como que determinados pois elementos ou empresas que se fan pasar por propietarias de compañías eólicas da súa instalación e están tratando pois de timar en algunhas zonas, vale? E iso está denunciado polo Observatorio Eólico Galego, vale? Vamos a ver, respecto á Rede Natura e de espazos de protección, é dicir, todas as terras rústicas sen protección de Galiza, espazos aptos para parques eólicos, grazas a dúas modificacións. A primeira delas aconteceu no 2017, con modificación da disposición transitoria segunda da Lei 8/2009, onde se contempla que os parques eólicos se sitúen nas zonas incluídas dentro das áreas de desenvolvemento eólico, áreas de investigación e áreas de reserva, establecidas polo ta, ta, ta. Así, nas franxas paralelas a estas. E a segunda, no 2021, derívase da Lei 9/2021, de simplificación administrativa e de apoio á reactivación económica de Galiza. Aparte desto, xurde unha serie de plataformas de veciños e de xente en defensa de salvar os nosos montes, porque isto o que conleva é que está afectando ao que son ao redor dunhas 5.000 aves, morren todos os anos, por culpa das pas, e ao mesmo tempo estámonos cargando pois unha serie de traballos, pois entre outros pois respecto do gando. E agrogandeiras, sí, determinadas. E despois temos outras, que cada vez, é dicir, a tecnoloxía destes aeroxeneradores cada vez son máis grandes e están nos situando máis próximos ás viviendas. Está regulado nese sentido a distancia? Eu non penso que haxa moita regulación. E podería poñer exemplos, eh? Hai determinados concellos nos que hai aeroxeneradores que están arredor dos 281 metros de distancia. Que máis? O ruido, mortes de aves. É dicir, no plano que sería en medioambiental, penso que está máis que aclarado a situación. E se non, fíxese neste mapa do INEGA. Sabe que mapa é? Sí. É capaz de recoñecer o territorio? Sabe o que diría eu isto? É semellante ao que os británicos lle chamaron o Rush for the Colonies no seu momento, ou que era o mesmo reparto territorial de África. É que non colle nada máis aquí. Bueno, vamos, sí. Poñerán uns muiños en riba dos outros a este paso. Que? É a súa opinión, sí. Vale. Non todos os aeroxeneradores témolos distantes, como a distancia que temos aquí na Pobra dos que temos alá arriba na Serra do Barbanza. Eh? Non todos están a esa distancia. E se vostede lle plantan un ao redor da súa vivenda, non creo que se quedara moi tranquilo, desde logo, que pudera descansar todas as noites. Bueno, é dicir, que hai unha serie de incongruencias que xa non me quero estender máis. Vale. Ten a palabra a portavoz socialista. Bueno, pois nos sí que vemos unha moción moi necesaria, moi preocupante, que hai que traballar nela. Creemos que o Goberno da Xunta de Galicia debe de elaborar un novo modelo eólico integral, pero contando con toda a participación de todos os sectores implicados, non con un obxectivo de actualizar o plan sectorial eólico do 1997 ao século XXI e polo menos que debería de contar con uns ámbitos que creemos que serían bastante importantes, que o ámbito económico, que deberíase de establecer uns tipos de gravames nos máximos permitidos para os impostos de xestión municipal vinculados coa actividade eólica, establecer tamén no canon eólico e no fondo de compensación ambiental que o canon sexa establecido pola potencia instalada do parque eólico, utilizando a recadación íntegra para actuar sobre as melloras nos concellos e nas comunidades locais afectadas pola instalación. E tamén a introdución de protocolos de intercambios de información. Logo tamén falamos do ámbito da transparencia e da participación, como establecer modelos de contrato tipo para favorecer a transparencia e garantías dos propietarios rurais, fomentar dende a Administración autonómica fórmulas de negociación previa entre promotor e propietario, previas a un posible inicio de procedimento expropiatorio, co obxectivo de favorecer unha negociación equilibrada e tamén crear unha base pública de información dos precios que se alcanzan nas negociacións entre as partes afectadas, non? E estaría moi ben o que creo que tamén nomeou o Xavier, o concelleiro do BNG, que sería a creación dunha oficina de asesoramento técnico administrativo e medioambiental para concellos e comunidades afectadas por procesos de desenvolvemento da actividade eólica no seu territorio. E logo temos o ámbito patrimonial e medioambiental, bueno, que tamén é importantísimo contar con este ámbito e reforzar as garantías patrimoniais e medioambientais dos territorios afectados pola instalación destos novos parques eólicos. E logo, por último, o ámbito da planificación en coordinación con distintas administracións, propoñer o deseño de figuras específicas para o fomento de parques eólicos comunitarios ou estudiar a recuperación da figura dos parques eólicos singulares ou outra figura similar de propiedade pública municipal. Nos creemos que non se está cumprindo ben, que é un modelo que nos preocupa, que debe de facerse un modelo axeitado ao tempo que vivimos e, sobre todo, e ante todo, contar. Sempre con todos os sectores implicados. Le toca ao Partido Popular. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, nosotros nos volvemos a reiterar en lo mismo. Entendemos que todos los parques cumplen con la normativa, existe una exposición pública donde todo el mundo puede acceder a toda la información. Es cierto que es un sector que hoy en día, pues, está muy en boga por distintos intereses económicos de distintos operadores, pero que sí que lo que queremos es tener o transmitir la claridad de que realmente no se va a tramitar nada que no cumpla con la legalidad y que no esté previamente informado por todos los departamentos. El 80% de los parques eólicos que existen hoy en día que compatibilizan perfectamente distintos usos del terreno, es decir, incluso la inmensa mayoría, pero bueno, habrá alguna singularidad sin duda en algún sitio. Pero sí que la realidad es que, oye, y la prueba más fehaciente es la noticia de ayer o de antes de ayer, donde se rechazan ya de plano 35 y de los 180 de los ciento y pico proyectos presentados, que creo que son más de 80, muchos de ellos quedarán sin poder tramitarse porque tendrán defectos de forma, otros, la mayoría, no tendrán donde, que es parece ser el caballo de batalla de toda la presentación de proyectos con el cambio de la normativa del nuevo ministerio, que obliga a que el trámite sea un año y es lo que ha hecho que el gran boom de presentaciones sea ahora, que es lo que pretenden es conseguir lo que es el enganche, que es donde va a estar el gran negocio, parece ser, o la gran prerrogativa de por eso toda la presentación. Pero la inmensa mayoría de los planes que se han presentado no se van a poder ni realizar ni se van a realizar. Ahora, yo tengo muy claro que la normativa se cumple. Creo que los dos únicos planes eólicos que se han echado abajo en nuestra comunidad por sentencia judicial firme fueron los que hizo el bipartito. El resto, todos salieron adelante. Todos los que al final se presentaron y tal, judicialmente salieron adelante. Esto es lo que hay. Ahora, nada más. Es decir, nosotros tenemos claro que se cumple con la normativa, que en Red Natura no se construye nada desde que se aprobó y que realmente se está salvaguardando toda la naturaleza, el medio ambiente y, oye, nuestros recursos naturales. Me supongo que, oye, desconozco el dato exacto de las aves, me supongo que habrá incidencia como en todas las actividades humanas que hay que tienen su incidencia. Ahora, también creo que hay que ver la repercusión tanto económica como social, como de otro tipo que tienen esas actividades y contraponer todas esas cosas. Y, bueno, pues nosotros vamos a votar en contra porque entendemos que el plan que se realiza, oye, con todas sus mejoras, que será susceptible de mejorar en muchas cosas, como en todo en la vida, realmente al menos garantiza que se cumple con la normativa vigente, con la seguridad, se tiene transparencia, tiene exposición pública y realmente ha conseguido que nuestra comunidad eso sea hoy la segunda comunidad de España en la producción de energía eólica, con un potencial de crecimiento muy grande, porque entre otras cosas ya no es solo la instalación de más planes, que, oye, su muy propio plano determina que, oye, el porcentaje de ocupación de terreno es el que es, pero no es. Usted dirá que es mucho, otros dirán que, oye, en proporción no es tanto, pero sí que es cierto que, oye, el aprovechamiento va a ser más intenso desde el momento que los aerogeneradores cada vez serán más eficientes y podrá sacarse más provecho de ellos. Con el consiguiente beneficio tanto para todo el mundo, pero bueno. Ten a palabra a portavoz de Nos Pobra. E pecha entonces o ponente. Moitas grazas. Vale, moi ben, pois para rematar, é certo que hai que buscar enerxías alternativas ás tradicionais ou que son as máis contaminantes, iso é evidente. Pero isto non se pode facer a calquer prezo. Polo que dentro do BNG pedimos a elaboración o que sería dun plan eólico sustentable no que haxa unha armonía entre todas as partes afectadas, e non só nas que teñen unha serie de intereses económicos sen respetar o noso medio natural, non? Que repercuta económicamente na nosa terra, non? E que ao mesmo tempo desenvolver o que sería unha tarifa eléctrica galega propia que abarate o prezo, pois, de enerxía para todos os sectores, as electrointensivas, as PEMES e domicilios, entre outras. Polo tanto, o que hai é que adecuar, pois, os proxectos, pois, respecto da súa localización e tamaño ás características do territorio, que non se está a cumprir en todas partes por moita transparencia que nos queiran vender. Se non, non habería todas esas protestas e todas esas plataformas. Planificar programas de investigación e xeración en colaboración co tecido universitario e tecnolóxico galego. Socialización dos beneficios a través da participación pública, da propia Xunta, dos concellos, propietarios das terras, de maneira que xere rendas complementarias a toda a cidadanía. E, dende o BNG, o que agardamos é, pois, que a Xunta de Galicia que teña en consideración toda esta serie de aspectos e que pegue un xiro na política enerxética e medioambiental antes de que sexa demasiado tarde polo ben da nosa terra e da nosa xente. Ben, procedemos entonces á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Se aproba por 8 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular, actuacións en paseos peonís, pasarelas de madeira e arredores das praias. Ten a palabra a portavoz. Pode comenzar. Bien, se trata de una moción, pues oye, que se presenta de forma recurrente en alguna otra ocasión y que lo que trata de incidir es que ante la llegada del inicio de la campaña de verano, pues se mejoren y se adecúen los accesos y las pasarelas peatonales que están en el entorno de nuestras playas para mejorar la seguridad tanto en el acceso y la bajada de dichas áreas y evitar el riesgo de caídas y deterioros físicos que se han producido en algún momento y mejorar la dotación de la recogida de residuos, estableciendo, pues hoy, contenedores y papeleras y mantener en buen estado todo esto durante todos los meses de verano. Portavoz socialista. Polo BNG. Intervención. Pois entonces cedo a palabra á Concelleira de Servicios Municipais. Boas noites a todos e a todas. Como é unha moción recurrente, eu véxome na obriga de... Pode parecer que non nos preocupamos de preparar os accesos das praias ou preparar as praias para a temporada de verán. Entón, véxome na obriga de, pois, redactar todos as actuacións que vimos levando a cabo durante tempo. Empezamos traballando na posta a punto e acondicionamento das praias dende mediados de abril, cando realizamos o movimento de areas na praia dos Areos. E o desbroce de accesos e a limpeza dos areais coa máquina facémola regularmente dende Semana Santa, aínda que non coa mesma intensidade que durante o verán. Ademais, tamén lles comento que esta mesma semana chegou a concesión da subvención da Diputación para a limpeza de praias e que están en marcha as bolsas de emprego para a contratación das persoas, tanto para persoal de limpeza como para os socorristas. Tamén para a semana se colocarán as boias que delimitarán a zona de baño. Esta vindeira semana comezaremos colocando as da Praia da Illa. A Brigada Municipal tamén realizou tarefas de mantemento en paseos de madeira e de pedra, aínda que somos conscientes que aínda nos quedan algúns por acondicionar. Nestes momentos tamén nos atopamos agardando a resposta de Costas, porque fixemos unha petición para que sustituíse as pasarelas da Praia da Illa que chegaron á súa vida útil e o mantemento faise insuficiente porque se atopan danadas as vigas que sosteñen a pasarela. En unha reunión o alcalde co propio xefe da demarcación de Costas, pois díxolle que podería ser posible facer o cambio a través desta administración. Tamén se pintaron e arranxaron papeleiras, bancos, barandas. Con todo isto, non quero dicir que estén rematados os traballos, senón que a Brigada Municipal se atopa traballando nestas tarefas para que todos e todas podamos desfrutar das nosas praias nas mellores condicións. Sobre o tema das rampas de acceso, dicirlle que as rampas a maioría cumpre coa normativa na de non superar o 10% de pendente, e nas praias dos Areos foron correxidas non fai moito tempo, porque as anteriores sí que eran perigosas e tamén agora contan con baranda. É certo que queda algunha, como pode ser o acceso á Praia de San Antonio, que ten moita pendente e resulta perigosa. Buscamos algunhas opcións, pero estámolas estudiando porque non son aínda as máis adecuados. Hai un tipo de rede que se pon en riba destas superficies, pero ao mellor nunha praia non é a solución máis adecuada porque se vai con chanclas e os pés descalzos e pode ser peligroso. No tema dos contedores de lixo das praias é algo no que non estamos en total desacordo. Nos pensamos que debemos ir no sentido contrario. Os contenedores deben estar o máis preto das saídas posible. Creemos que se debe concienciar de todo o contrario: o lixo que se poda xerar na praia debe leválo cada persoa como o trouxo, na súa bolsa ou na súa mochila, e desbotalo logo nos contedores, pero fora da praia. A limpeza e recollida de residuos dunha praia ou de calquera outro espacio, sexa natural ou urbano, non debe depender de se hai contedores preto, senón da educación e concienciación da cidadanía. A palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, nada, no hemos dicho que no hayan hecho ustedes cosas, lo único que ponemos de manifiesto es que a día de hoy hay accesos y que no reúnen las condiciones de seguridad adecuadas y que entendemos que dentro de todas las problemática que supone el mantenimiento de todas las instalaciones municipales, creo que hay que hacer incidencia, sobre todo en la época del año que estamos, en ello. No es otra historia. Tienen ustedes pasarelas de madera que tienen todavía verdín, que casi no se puede ni bajar, que son muy peligrosas. Tienen ustedes pasarelas de otro tipo de que realmente con la arena se desliza la gente. Esto es una realidad. Todos entendemos y todos compartimos que realmente lo ideal sería que la gente fuera más educada y que recogiera su basura y se lo llevara. Pero la realidad social es la que es. Y creo que es peor la imagen que damos a veces en nuestras instalaciones en las playas llenas de basura que haya un espacio donde se pueda recoger. Lo obvio y lo ideal, todos sabemos lo que sería. Pero creo que a veces hay que aplicar lo lógico y lo sensato, aunque no sea lo que nos guste. Entiendo que hay cosas que son dificultosas y que son difíciles, pero lo único que ponemos de manifiesto es que a día de hoy, que estamos en pleno inicio de nuestra temporada de verano, lo que queremos es que las cosas estén de forma adecuada. Entendiendo que eso supone un esfuerzo económico, de personal y laboral. Pero creo que hoy el verano llega cuando llegue y es algo que hay que tener programado y ordenado para que tampoco sea algo recurrente que haya que presentar si las cosas estuvieran satisfactoriamente realizadas. Se me permiten, eu tiven a ocasión de asistir a unha xornada convocada pola Consellería de Medio Ambiente e onde se puxo de exemplo a praia da Lanzada e onde o técnico de Medio Ambiente do Concello do Grove fixo unha exposición de como procederon ali, unha praia onde cría a píllara das dunas, unha das praias máis importantes onde cría, e retiraron absolutamente todos os contedores que existían na praia. É certo que sabemos que é unha praia con moitísima afluencia de xente e o que se producía cantidad de veces era acumulación de lixo ao redor dos propios contedores. Desde que se retiraron, a praia está moitísimo máis limpa, hai que acceder menos con vehículos pesados ao arenal. A veces, e isto falo como goberno, costa traballo tomar esa decisión, porque sabemos que a xente quer esa comodidade, pero creo que dende a Consellería de Medio Ambiente e de Servicios Municipais teñen a firme decisión de que eso é o camiño a seguir, non? Temos que facer concienciar a xente e facela responsable de que cando vai a un espacio natural privilexiado, protegido ou unha praia onde é compartido por moitísimos usuarios, que ten que levar de volta todo o que leva para ela. Por lo tanto, creo que é un pouco o camiño que debemos de seguir. Dou a palabra á concelleira. Nada, simplemente que vostedes aproveitan para recordarnos a importancia que consideran e que ten que os areais estén preparados para a temporada de verán polos visitantes e polos propios persoas do pobo, que sí que é certo que hai algunhas cousas que solventar, e eu aproveito para explicarlle como están as cousas que viñamos facendo ata agora, tamén para que a todas as persoas, pois, que queiran sabelo, pois teñan a oportunidade. Yo entiendo que yo hago mi labor de decirle que hay cosas que no están bien, sobre todo en el momento en el que estamos. Entiendo y además comparto y lo veo que se hacen cosas, pero que hay actuaciones que tienen que estar hechas en el momento que tienen que estar hechas. Entiendo que usted me diga todo lo que han hecho. Por cierto, les agradezco que hayan ejecutado, aunque hayan tardado 7 años, la moción que presentamos en julio del 2015 del movimiento de la arena en la playa de los Arenales. Y también aprovecho, pues, oye, para recordarles su cambio de criterio de lo que dijeron en aquel momento y lo que hacen ahora. Creo que es bueno decir, oye, eso, lo que decía antes la portavoz del PSOE, cambiar de opinión, y creo que, oye, hay que resaltar. Eso, y oye, y a ver si las mociones que se presentan pues no tardan 7 años ustedes en ejecutarlas, pero bueno, que eso, y me parece muy bien que usted nos diga que han movido la arena, pero oiga, es algo que hemos pedido hace 7 años y que han tardado 7 años en ejecutar. Ustedes sí que, oye, antes decían que no y ahora dicen que es bueno, interesante o necesario. Y, oye, es también digno reconocérselo y agradecérselo, sobre todo el cambio de criterio. Y nuestra única intención es que las cosas estén de la forma correcta, no lo hacemos con la intención de menoscabar o criticar, sino manifestamos algo que es obvio y real. Nada más. Nuestra intención no sería mejor no tener que presentarlo, con lo que todo estaría perfecto. Entendemos que tenerlo todo perfecto es casi una utopía o imposible, porque hay muchos factores que hay que hacer, pero hay actuaciones que hay que tener de forma adecuada en el momento preciso. Ten a palabra, concelleira. Ten toda razón, foi ver. Nada, bueno, sobre eso decir que, bueno, ela non, daquela non forma parte do goberno, lóxicamente, naquel momento non era apropiado porque a acumulación de área era infinitamente menor. Ahora, neste ano era imperioso a actuación, simplemente eso. Procedemos á votación. Votos a favor da moción, votos en contra, non se aproba a moción, con 8 votos en contra e 5 a favor. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á aprobación dun plan de axuda ao comercio e, bueno, non sei que pon aquí, no noso concello. No por menor, lo que pasa é que está mal redactado. Sí, hai unha errata aquí. Sí. Bueno, adiante. Bueno, nada, reiteramos, es decir, en noviembre del año pasado trajimos una moción donde entendíamos que una forma de apoyo al comercio al por menor de nuestro municipio, tanto a las pequeñas tiendas y comercios como a la hostelería, sería establecer un tipo de bono o ayuda para hacer más atractiva la venta. En aquel momento, pues, se nos reprochó la inmediatez, la exigencia y que incluso era posible o era más interesante plantearlo de otra forma. Y 5 o 6 meses después lo que vemos es que no hay ningún proyecto, porque no sé si no interesa o lo que sea. Nosotros volvemos a reiterar que queremos, y más en las circunstancias que hoy nos van a tocar vivir en las próximas semanas y meses, que van a ser especialmente duros, entendemos que hay que desarrollar algún plan que sirva para fomentar las ventas como una herramienta que sirva para que la supervivencia de nuestro sector comercial y sobre todo para que también sirva de estímulo de trabajo, más que las subvenciones que se han ido aprobando de forma directa para cubrir una serie de necesidades. Entendemos que también hay que tratar de fomentar el movimiento y la venta de los productos y de nuestros comercios. Un sistema que, oye, le damos nuestras sugerencias a hacerlo, imponemos un importe que ustedes, dependerá de ustedes y donde pueden hacerlo como quieran, con bonos, con descuentos, puede ser fijo, parcial, total, con una tarjeta monedero, con bonos, es decir, a los sectores que quieran, como quieran, es decir, oiga, creo y estamos convencidos de que realmente hay que implementar y apoyar el comercio y todas estas actividades. Y oye, y creo que otros, así como lo propusimos en noviembre y ustedes nos dijeron que entendían que no y que se podía hacer de otra manera, que era más importante, más interesante, incluso más factible, pues oiga, después del tiempo que ha pasado no se ha desarrollado y hemos visto en otros municipios que se ha desarrollado y ha tenido éxito. Entonces entendemos que, oye, que es una herramienta que debíamos utilizar de apoyo a eso, al pequeño comercio de nuestro municipio, a la hostelería, que realmente lo están pasando mal y que los nubarrones, pues también que se avecinan, no va a decir que va a ser mucho mejor y que creo que, independientemente del tiempo que lleve desarrollarla, que llevará su tiempo hacerla, empezar ya a hacerlo para que tampoco todo se pueda, sea una herramienta de dinamización y sobre todo de mantenimiento de los puestos de trabajo y de las actividades de nuestro municipio. Ten a palabra a portavoz socialista. Bueno, é curioso, non, que nos pedían prudencia no primeiro, quero recordar que era no segundo punto que trouxemos hoxe ao pleno e nos reprocha que nós ya pedíamos a vostede cando nos decía en novembro. Eu non entendo porque nos di en cada pleno que facemos que non estamos facendo nada. De verdad. Que nos cansa ese discurso, sobre todo porque é un discurso que non di a verdade. É un discurso que non é verdade. Este goberno, desde o primeiro momento, e xa o explicábamos varias veces, estivo traballando cos diferentes sectores do noso Concello, diversas reunións, en diversos momentos diferentes, e se estudiou a mellor forma ou as mellores formas e coa mellor intención de poder axudalos en toda esta pandemia que levamos vivindo. E non é certo que non se fixo nada, non é certo, non sei de onde vostede saca eso, porque si se sacaron axudas por parte de todas as administracións e máis tamén do Concello. Na vosa moción poñedes aquí que se fomenten as compras no comercio, na hostelería. Nos levamos todo este tempo e xa antes da pandemia se fomentaba eso e máis, eu creo que desde a pandemia todas as concellerías se sumaron a fomentar as compras no noso comercio. E é moi curioso que nos traiga aquí unha moción e que logo nos veña protestando cando traemos nos unha proposta precisamente para apoiar o comercio. É curioso que nos diga que veñen semanas difíciles, sí, veñen, sobre todo para a hostelería, cando é o seu partido o que máis restrinxe a ese sector. Vale? Porque se si nós vemos a intervención do presidente da Xunta de Galicia, o sector que máis castiga precisamente é a hostelería. E a hostelería da Pobra do Caramiñal non está preparada para outro peche total. E creo que se teñen que sentar e estudiar outras formas e outras medidas e non facer estas cousas que o que sabemos que vai ocurrir é acabar coa hostelería na Pobra. Entón, o mellor sí que ten vostede o poder de falar co presidente da Xunta e sentarse e facer un plan moi diferente ao que se está facendo. Entón, a mí me enfada un pouco que de verdad que cada vez que nos trae esta moción nos diga que non estamos facendo nada. Pero tamén enfádame aquí porque sei e estou tranquila que os sectores diferentes do noso Concello saben que estuvemos aí. Todos os sectores, o hosteleiro, do comercio, o sanitario, o cultural, o turístico, estuvemos como pudemos, axudamos en todo o que podemos e así o seguiremos facendo. E se hai que volver a sacar axudas, as sacaremos, pero como xa dixo a portavoz deste goberno, sempre falando co sector e sentándonos con eles, porque nadie mellor que eles son quenes nos poden axudar a dirixir como e cando necesitan as axudas. E claro que vamos a ser prudentes con este tema. Nós sí que vamos a ser prudentes. Ten a palabra a portavoz do BNG. Bueno, imos a ver. Sí que é unha moción, non sei se é similar ou casi igual a traída en novembro, e nós nos vamos a manifestar nos mesmos termos. Primeiro, na exposición de motivos di que falta iniciativa por parte do goberno municipal. Isto non é verdade. E non é verdade porque o diga o BNG, senón porque se pudo ver neste pleno. Se trouxo unha iniciativa para a digitalización do pequeno comercio, donde non estamos falando de futuribles, estamos falando xa de proxectos reais. E tamén se di que é preciso aprobar un plan. Non é preciso aprobar un plan. Este goberno xa ten un plan que incide e incidirá positivamente no que é na economía do que é o noso Concello, pero que neste momento, pola cuestión COVID, pois o mellor non se pode levar adiante. E estamos falando, pois, por exemplo, da realización dunha feira sostíbel que dinamizará a todos os sectores ou incluso de proxectos que penso que xa e de realidades que falará a concelleira de Comercio e que se levaron a cabo. Non falemos xa das axudas directas e nos ven dicindo que en novembro nos dixemos que se había que plantexar o que pedían de outra maneira. E se plantexou de outra maneira. Se plantexou de outra maneira falando co sector e saleu unha campaña. Non era o raña e gaña. Saleu unha campaña co cal o sector comercial quedou moi contento. Eu tamén lle quero lembrar que neste momento tamén hai unha campaña en marcha de bonos para canxear no que é no comercio. Polo tanto, nos decir que este goberno non fai nada polo sector económico do noso Concello, pois pensamos que non é certo. Ten a palabra a concelleira de Promoción Económica. Bueno, eu creo que neste pleno. Temos aprobados distintas axudas para os distintos sectores, tanto o PEL Reactiva, que está aí, que foron, pois, das arcas do Concello, pois algo máis de 120.000 euros, eses 69.000 euros que acabamos de aprobar polo convenio coa Consellería. Falamos tamén do sector do mar, que penso que a principios do ano apoiamos o sector con 75.000 euros, 70, perdón, non sei se sumáramos, non, 65 máis 5, certo. E logo agora, pois, acabamos de apoiar ao pequeno comercio digitalizado con 25.000 euros. Eso eu creo que demostra que hai un interese claro por apoiar, pois, aos sectores económicos do noso Concello. Nos estamos co comercio, claro que estamos co comercio. Ademais, queremos traballar xunto co comercio, non? Penso que o vimos facendo así. É certo que nos hasta agora apoiamos, pois, as campañas que, bueno, que ao final moveron en Nadal, pois se demostrou que moveron, pois, unha gran cantidade de euros, miles de euros. E bueno, o noso obxectivo é seguir traballando e apoiando os sectores no momento en que creemos que máis o poden necesitar. Agora estamos camiñando cara ao verano, esperemos, eu son un pouco máis positiva, oxalá, eu realmente teño esperanza de que podamos ter un verano como tivemos o ano pasado. O ano pasado foi un verano, pois, afortunadamente, pois, bo a nivel económico dentro das limitacións da propia pandemia, non? Pero falando co sector, e estou segura que vostede o sabe, pois foi un verano que nos permitiu un desafogo, non? Pois ao mellor non é o momento máis importante para plantexarse unhas axudas que ao mellor pois hai outro momento onde podan ser indispensables. En principio, pois vamos a votar en contra da moción do Partido Popular pola motivación, porque insiste en non querer recoñecer que este goberno ten un interés realmente en apoiar aos sectores económicos. Non nos parece xusto ter que apoiar nin siquera, pois co silencio, non, da abstención, pois apoiar de algún xeito, pois, algo que consideramos que falta a verdade. Creo que todos os sectores saben que estamos preocupados e que poñemos todo o interés e tamén pois os cartos, non, para apoialos, e aí estamos, seguindo paso a paso e vendo o que vai pasando. Non? Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, yo puntualizar ciertas cosas que al final siempre son también casi reiterativas. Yo en ningún momento ha escuchado usted en mi boca que yo les diga que no apoyen ustedes el comercio. No, perdón, yo no lo digo, yo no lo he dicho en ningún momento. Lo único que digo es que hemos planteado un plan. En su momento ustedes en noviembre nos dicen que por distintos motivos, incluso nos hablan que la mejor opción que ya habían experimentado eran las calamiñas y toda esta historia. Y bueno, que es así, ¿no? Es decir, oye, y ustedes son libres de hacer lo que quieran, que para eso tienen mayoría. Pero en ningún momento les criticamos a ustedes porque no apoyan al comercio, ni por no estar. Todos hemos votado a favor del PEL Reactiva, todos hemos votado a favor de la subvención. Creo que todos estamos en la misma dinámica. Es decir, oiga, es que nos están ustedes siempre queriendo decir cosas que no decimos. Igual que, oiga, nosotros vemos, hay que ser prudentes, pero también, es decir, lo que hay que hacer las actividades y sobre todo hacer, pues, política para que las cosas funcionen. Yo no sé si el verano va a ser mejor o peor, ojalá fuera mejor. Lo que sí sé es que el mes de junio, pues, es complicado, cuando es realmente, pues, no la tercera parte, pero sí que una parte importante del mantenimiento de nuestros negocios. Entonces, quizás yo creo que cada vez se hace más necesario hacer algo. Yo no digo que no se hable con el sector, que no se hagan cosas, es decir, o que no hayan hecho cosas y que las cosas que hayan hecho estén o no consensuadas. Nunca lo he dicho, así que no me digan o no quieran poner en mi boca lo que yo no he dicho. Sí que creo, sigo creyendo que, independientemente de lo que se ha hecho, ahí se me entiende, yo creo que hay que seguir desarrollando políticas activas para que la economía se Se recupere, para que nuestros comercios funcionen, para que puedan sobrevivir a este verano, porque está claro que y creo que todos lo tenemos claro, que hasta septiembre, octubre, pues no va a haber problemas. El problema va a ser lo que venga después. Y tengo claro que el tiempo, oye, nos come, y tengo claro que un sistema de ayudas o de proyecto, el que se desarrolle, cómo se desarrolle, con toda su complejidad bueno, regulatoria y darle forma, pues llevará su tiempo. Ahora seguimos insistiendo que entendemos que hay que hacer ayudas para las ventas de nuestros comercios, porque no solo la ayuda directa, que es importante y que en muchos casos son escasas, pero hay que seguir incidiendo y seguiremos incidiendo. Por muchas cosas que se hagan, hay muchas cosas más que se pueden hacer. Si ustedes no quieren, oiga, nosotros proponemos, ustedes ejecutan, ya lo decimos muchas veces, es decir, son ustedes los responsables de hacer lo que creen que tengan que hacer. Nosotros proponemos cosas y después ustedes las ejecutan cuando quieren o como quieran. Cada uno su responsabilidad. Ahora, seguimos entendiendo y seguimos estando convencidos de que realmente hay que hacer algo. Y como después de 6 meses, en aquel momento, nos decían que era mejor, oye, que no les gustaba el planteamiento y que era mejor otra historia, nos hablaban eso, nos ponían incluso ejemplos de otras campañas que habían sido, a su entender, más fructíferas, pues bueno, oye, entendemos que voten en contra si no quieren, pero también queremos que hagan algo al respecto. Creo que es importante hacer algo. Si ustedes entienden que no, pues oiga, no. Nosotros seguimos entendiendo que es importante hacerlo dentro de la prudencia necesaria para los recursos, pero hay apuestas que hay que hacer. Y creo que hay que apostar por el pequeño comercio de nuestro municipio, por la hostelería de nuestro municipio y por todas las actividades de nuestro municipio que requieren ayuda de la administración. Y hoy es lo que toca. Pero bueno, ustedes quieren, pueden darla la forma que quieran, pueden decir, el sistema es lo suficientemente. Nosotros lo único que aportamos es la idea. Y le hemos aportado hace 6 meses, nos dijeron que no y ahora nos dicen que no. Me parece muy bien, pero no pongan en nuestra boca nunca lo que no hemos dicho. No hemos dicho nunca que no apoyen al comercio, no hemos dicho nunca que no hayan establecido ayudas, no lo hemos dicho nunca. Lo único que decimos es que hacemos una propuesta, nos dicen que oye, pues que no, pero que tal, y pues no proponen ustedes nada alternativamente. Y entonces no nos digan, díganos que no les gusta la propuesta, pero que no van a hacerlo y no pasa nada, y no volveremos a presentar nada. Bueno, no volveremos, no, si seguimos pensando o seguimos detectando o nos siguen pidiendo que se haga, seguiremos planteándolo, aunque a ustedes no les guste. Podemos discrepar en cómo hacerlo, podemos discrepar o tener diferencias en cómo ejecutarlo, el momento, el plazo y los importes, pero seguimos entendiendo que hay que hacer algo y no es incompatible con todo lo que se ha hecho. Y posiblemente no sea ni incompatible, sino que será necesario de todo lo que habrá que hacer. Porque yo, por lo que veo, la situación no va a ser tan sencilla como pensábamos. Creo que nadie pensaba que íbamos a estar a día de hoy como estamos hoy, hace un año, cuando hace 6 meses hablamos de esta historia. Yo creo que nadie iba a pensar que estaríamos en las circunstancias actuales y en las circunstancias económicas en las que nos encontramos. Con lo que de venir el futuro creo que es más prudente ser prudente que optimista. Y entonces, como las cosas llevan su plazo, llevan su tiempo, todas las dinámicas públicas tienen su complejidad, si ustedes estiman que es bueno hacerlo, háganlo, pero empiecen a hacer algo. Nosotros entendemos que es necesario y urgente hacerlo. Denle la forma que quieran, plantéenlo como les dé la gana, háganlo con bonos, con lo que quieran, pero hagan una campaña potente para el comercio, hagan una campaña potente para la hostelería, porque los necesitan. Ten a palabra por do socialista. Bueno, non é poñer na túa boca o que non dis, é que realmente nos estás dicindo que non facemos nada. Non lo estás dicindo tan tranquilamente. Entonces, hicimos cosas e aquí se trouxeron cousas e levamos toda a pandemia facendo cousas, pero vostede se propón decir que non facemos nada, que non queremos, que despois de 6 meses non hicimos cosas, que hagan algo. Nosotros tamén creemos que es importante, tanto como vostedes, por eso o estamos facendo. Pero que xa cansa que vostede pretenda engañar aquí a xente dicindo que este goberno non fai nada, cando eso non é certo, porque levamos traballando toda a pandemia para facer cousas. Entón, non diga que poñemos na vosa boca cousas que non decides, porque vos nos estades dicindo que non facemos nada, que non fixemos nada, que é importante, que estamos pasando unha situación económica mala. Que cree vostede que nós non sabemos a situación económica que estamos pasando? Diariamente o sabemos. E diariamente estamos ao lado dos sectores que o están pasando mal. Por desgracia temos que estar aí. E ojalá e tuvésemos os mecanismos para poder facer moitos máis. E creo que aí podemos coincidir. Todos os partidos aquí, pero o que de verdad nos acaba cabreando é ese discurso que pretende utilizar, que non facemos nada. E non é certo. E vostede o sabe. Que se pode facer máis cousas? Pois sí, pero o que non pode pretender é traernos mocións aquí de cousas 100.000 euros sin sentarse realmente cos sectores e de ver realmente o que necesitan. Porque eu creo que ao mellor lles falta eso a vostedes: sentarse con eles, escoitalos e ver o que necesitan. E despois, se tanto nos reclama o Concello da Pobra, reclame a Xunta de Galicia. Vale, que a primeira administración é a superior de Galicia que se debe de facer cargo da situación. Creemos que é a responsable da autonomía da nosa comunidade autónoma. E creemos que foi a que máis tarde actuou. Nós estuvemos antes, a Deputación da Coruña estuvo antes e a Xunta de Galicia chegou despois. Alégrome que chegase, porque todo cando se chega, todo está ben. Pero non vai calar ese discurso de que non facemos nada. E a nós tamén nos parece importante, señor Durán, nos parece moi importante. E tamén nos preocupa moito a situación económica do noso pobo. E nos preocupa moito o peche que vamos a sufrir a partir de pasado, bueno, de mañán á noite. Nos preocupa moito, aunque lle dé a cabeza e aunque pense que non. Nos preocupa moito. E día a día estamos aquí traballando neso. E perdóneme por o tono, pero que realmente cada vez que trae unha moción deste tipo e nos di que non facemos nada, que non queremos, que non é certo, jova, diga que non é certo, porque está e á vista está que sacamos axudas e que fixemos cousas e que estamos traballando para colaborar en todo o que podamos. O sea, que non é verdade o que está insinuando vostede. Ten a palabra a portavoz do BNG. Bueno, eu non me vou a repetir, pero sí é certo que di que non poñamos palabras na súa boca, pero que non están na súa boca, están escritas ante a falta de iniciativa por parte do goberno municipal. Eu na miña primeira intervención xa dixen que isto non era certo e falei de determinadas campañas que se realizaron en decembro e cousas que se están realizando ahora, pero incluso vou moito máis alá. Vou moito máis alá. Calquer comerciante, xa non falo de hostelería, porque hostelería está pasando, como decía a portavoz do PSOE, unha situación moi, moi complicada porque se lle pecha. Pois falando de comercio, calquer comerciante sabe que o que precisa para vender é clientes que lle podan mercar. E para que os clientes lle podan mercar, poden pasar dúas cousas: que os clientes podan sair. Neste caso, pola pandemia, non poden sair, co cal se invirte en comercio digital, pero tamén se pode facer de outra maneira. E se pode facer de outra maneira e este goberno está facendo. Este goberno ben sabe que a situación, a crisis non só é sanitaria, senón que é unha crisis económica que probablemente vai a ser máis potente. E fíxense a importancia que lle dá este goberno, que as áreas económicas incluso as desdobla e ten unha área de comercio e dinamización e unha área de desenvolvemento local. Unha área de desenvolvemento local donde tamén ten un plan e a grandes remedios, ou a grandes males, grandes remedios. Pero a nós nos gusta falar de realidades, pero penso que xa vamos a ter que empezar a falar deses plans e deses proxectos que este goberno vai realizando e que mañán si quer quedamos e llo presentamos, porque hai un mes pode ser o alcalde, máis eu nos desplazamos á Consellería do Mar para presentar un proxecto importante para este Concello que incluso pode superar a iniciativa municipal, que é o iConserva. Polo tanto, este goberno sí que fai cousas e que as está desenrolando continuamente. E apoiar a un sector non é traer unha moción igual un mes e o seguinte mes. Eso non é apoiar o sector. Apoiar o sector é falar co sector, coñecer súa realidade e ver o que precisa. E eu recordo que a min un hosteleiro me decía: "É que non necesito bonos, non quero campañas, quero xente na rúa". Tristemente neste momento non pode ser, pero que nós non estemos facendo cousas a nivel económico para pular dentro das nosas competencias para que o sector vaya pa diante, eso é faltar a verdade. E aquí o di, eh? E aquí o di. Ten a palabra a conselleira de Promoción. Bueno, si vostede fala con calquera hosteleiro, que seguro que fala, sabe que a preocupación máis grande que teñen ahora mismo este peche, non? Si vamos pola rúa, cando non están pechado, pois a xente, afortunadamente, Pois vai saindo, non? E enches as terrazas. O problema que temos é unha pandemia importante, a xente non é que non consume, é que non ten a oportunidade de consumir, e ese é un problema moi grave. Esa é a razón pola que desde este goberno estamos en desacordo ou polo menos cuestionamos que ese peche que vamos a vivir pois a partir de mañán pois é un peche que realmente vai a ser moi perxudicial tanto para os hosteleiros como para o resto de comercios e de sector económico que se apoia nese sector, non? Falo de tendas como carnicerías, peixerías, que tamén sustentan, unas que se sustenta pois a hostelería, non? Entonces, para nós ese é un problema grave, xa creo que se falou aquí neste pleno e ademais, bueno, a partir na rúa, nos medios de comunicación. Darlle importancia a ese tema e empezarnos a plantexar outras formas bueno, de abordar a crise é moi importante, porque vilas como a nosa pois están ahora mesmo pendente dun fío. Xa lle decía antes a concelleira do BNG, non, que por escrito vostede mesmo ou vostedes fan referencia a esa falta de iniciativa por parte do goberno municipal desde hai 6 meses, como vostede comentaba, que trouxe aquela moción, pois este Concello leva gastado en axudas ao redor de 300.000 euros. Polo tanto, non é certo que non houbera un investimento, nin é certo que non haya un apoio aos distintos sectores. Aparte, tamén se levou a, bueno, pero opón, a falta, non quero ser repetitiva, dicir, entonces, pero cando se repite, non, tanto que non apoiamos ou que non é suficiente, a nos nos toca pois poñer ante a información diante de todos, non? De todas e especialmente de vostede. Hai moitas formas de apoiar a parte das axudas. Nós sempre apostamos por crear emprego público. Creamos emprego público intentando dar servicio público sin optar por empresas privadas, facendo pois que os traballadores e traballadoras, moitos deles veciños e veciñas deste concello ou concellos limítrofes, pois podan optar a un mellor soldo, un maior salario e un emprego pois nas mellores condicións. Ademais, nos preocupamos, o outro día no último pleno trouxemos aquí pois un curso de formación que creo que non votou a favor, non recordo moi ben, pero creo que non votou por ese curso de formación que pretende capacitar as persoas que viven no noso concello para que poidan traballar pois, en servizos públicos que ofrece este concello, non? Apoiamos aos emprendedores, creamos o coworking e iso fixo que a día de hoxe haxa sete persoas, algunhas se estableceron e comentaban que tiveron a oportunidade de traballar aquí, vale, e non ter que marcharse a outra localidade a traballar. Claro que hai moitas formas de apoiar e suficientes nunca, sobre todo por a situación actual da economía sanitaria e mesmo por outros problemas estruturales que temos, como a falta de natalidade ou o descento. Dicir, somos conscientes de que todo é pouco, non? Pero o que sí é certo é que desde distintos campos, desde distintas áreas e sectores intentamos pois dar resposta, xerar emprego e apoiar pois a todos os sectores económicos neste concello. E incluso na campaña que fixemos no Nadal tivemos pois o apoio importantísimo de grandes empresas do noso concello que chegaron a apoiar a campaña de Nadal, que si fala con comerciantes lle dirá que foi unha campaña moi productiva, afortunadamente, que moveu moitos cartos, pois tivemos un apoio de máis de 6.000 euros co que participaron empresas da nosa localidade. É dicir, hai moitas formas de dinamizar, vostede o sabe ben, e a nós o que nos gustaría é que canto menos nos recoñecera, sabendo que todo é insuficiente, non? Pero que nos recoñecera esas iniciativas e esa preocupación que temos desde o Goberno da Pobra de dar resposta pois ás problemáticas diferentes e moi variadas e por distintas causas que existen no noso concello. Agora é un non. Por todo isto, o que non significa que nós non estamos dispostos a continuar pois nesta dinámica, non?, de apoiar e de dar respostas. Ten a palabra o portavoz. Bien, parece que aquí los únicos que hablan con los profesionales de los sectores deben ser ustedes. No sé, no, es que siempre nos dicen hablar con no sé qué, es que nosotros hablamos y recogemos lo que nos dicen y hablamos con ellos y proponemos cosas y te dicen. Y lo que hemos propuesto nos dicen que los ven bien. ¿Yo qué quiere que le diga? A mí me dicen que lo ven bien. No sé, entonces a lo mejor son ustedes los que no hablan. Yo no cuestiono que ustedes no hablen, pero creo que no deben ustedes cuestionar lo que hacemos los demás sin saberlo. Pero bueno, es su forma de actuar y forma de ser. Es cierto que decimos la falta de iniciativa después de 5 meses, porque en aquel momento lo que ustedes lo que nos criticaron era el cómo hacerlo, la premura, porque en aquel, quiero recordar que poníamos que, oye, fuera brevedad, incluso nos poníamos un plazo de tiempo que entendíamos que era difícil porque era para la campaña de Navidad, toda esta historia, nos dijeron que, oye, por toda esta historia, oye, el tiempo, el plazo, no sé qué, la forma, toda esa historia. Nosotros lo que proponemos es hacer un plan ambicioso, que nos acusan a veces de ser ambiciosos, pero bueno, oiga, y seguimos diciendo que ante eso no han tenido ustedes iniciativa, que se han establecido ayudas. Yo no digo que no se hayan establecido ayudas, nunca le he dicho, nunca le he dicho, nunca le diré que no han hecho cosas, ¿eh? Nunca le digo, nunca se lo he dicho y nunca se lo diré, porque es cierto que se hacen cosas. Y entiendo que todas las cosas que se hacen con buena voluntad y buena intención, aunque el objetivo al final a lo mejor no se consiga. Pero hay que partir de eso. Y nunca se lo reprocharé, nunca lo he hecho y nunca me lo escuchará decir. Pero la realidad, miren ustedes, es que yo sigo pensando que tenemos que hacer una campaña potente a nivel comercial. Que todas las ayudas me parecen muy bien, todo lo que hemos hecho me parece muy bien, que, oiga, todo hay que mejorarlo, me parece muy bien, pero sigo creyendo que carecemos de una campaña comercial potente, que hay que darle una forma y que hay que hacerla. Fíjese que sí que al final le damos toda la flexibilidad de hacerlo como quieran. De aquella, pues nos acusaban de que si el plazo, el importe, el tiempo, la forma, háganlo como quieran, háganla como quieran, pero háganla, háganla. Ahora, nosotros creemos que es importante, muy importante hacerla. Ustedes mismos dicen que, oiga, esa campaña de que con el apoyo de empresas, que tal, supuso 6.000 euros, pim pam pam, pues fue productiva, pues oiga, imagínense lo que sería este de 100.000. Oiga, no me digan que la administración municipal o local no tiene 100.000 euros para invertir en esta historia. Oiga, los tendrá ahí, tendrá que buscarlos y tendrá que pedirlos si tiene que pedirlos. Pero creo que lo importante es el fondo, no la forma. Y lo importante del fondo es hacer una campaña para dinamizar el comercio, para ayudar a las personas que ayuden a vertebrar nuestro municipio, que están abriendo todos los días sus negocios y que lo pasan mal, y que lo pasarán mal y volverán a pasarlo mal. Y hay que ayudarles. Y una forma de ayudarles, independientemente a mayores de las ayudas directas, que todos, me supongo que igual que me dicen a ti, les dirán ustedes que no son suficientes, que hace falta más. Todo hace falta más. Aquí nunca va a llegar los recursos a resolver todos los problemas. Pero hay que poner algo, hay que poner una amiguita, hay que intentarlo. Y creo que, oye, el plan ni es ambicioso, hemos dado 6 meses para que ustedes desarrollen, nos pusieron objeciones de distinto tipo en aquel momento, se lo recordamos, porque entendemos que, lo vuelvo a decir, creo que hace 6 meses ninguno de los que estamos aquí presentes íbamos a pensar que la situación que estamos hoy es la que estamos hoy. Si no queremos verlo, pues oiga, ojalá no tuviera que decir estas palabras y ojalá no tuviéramos que, me supongo que igual que tampoco les gusta a ustedes, tener que estar buscando opciones de ayudar a la gente cuando en circunstancias económicas y sobre todo puntuales. Creo que es algo que no le gusta a nadie, pero es la realidad y contra eso tenemos que actuar. Y es lo que proponemos. Si a ustedes les parece mal que se lo recordemos y que, oye, hace 6 meses nos cuestionaron por distintos motivos y esos motivos no los han cambiado y siguen sin hacerlo, pues nosotros lo volveremos a plantear un plan dentro de 6 meses, pues oye, de un importe para hacer cosas. Y si mañana se nos ocurre una o otra opción, o si los distintos comerciantes, hosteleros nos plantean otra, también lo plantearemos. No lo duden. Aunque ustedes después nos digan que estamos siempre diciendo que no. Oiga, yo entiendo lo que hay. Pero nosotros vamos a dejar de decir y hacer y plantear aquello que entendemos que tenemos que hacer, decir y plantear. Les guste o no les guste. Sin dejar de reconocer que se hacen cosas, pero también reconociendo que hay que hacer cosas más ambiciosas y nosotros creemos que hay que hacerlo y que se pueden hacer. Pero oiga, como es algo que no vamos a coincidir, pues nada, nada más. Bueno, e como alcalde me gustaría decir que todavía estamos rematando a tramitación do PEL reactiva. Esta situación, como di vostede, nadie esperaba e nadie estaba preparado para vivir isto, porque isto é unha crisis sen precedentes, unha crisis económica máis ou menos se vivir, e hai tempo para reaccionar e preparar proxectos e todo demais. Aquí é inmediato, non hubo tempo de pensar absolutamente nada e hai xestións que se fan lentas. Este Concello non está preparado para facer fronte a todas estas tramitacións, como non está preparado para outras cousas que xurdiron de repente, a necesidade de desinfección de tantas superficies que temos que desinfectar e todo isto. E, por lo tanto, eu creo que debe de quedarse, e eu digo con sinceridade, señor portavoz do Partido Popular e Grupo Popular, que a última frase que dixo a concelleira do Goberno de Promoción Económica, ahora non. Temos que rematar esa tramitación e temos que sacar tempo para poder pensar en poñer en práctica algo máis, que podrá ser algo parecido ao que plantexan, unha cousa completamente diferente, o proxecto do que falaba a concelleira de desenvolvemento local ou calquera outra cousa. Pero que nos agobia o traballo dentro do Concello, porque non estamos preparados. Unha administración máis grande como a Xunta, como a Diputación, vostede creo que sabe que pode desviar máis facilmente persoal a facer este tipo de actividades do que é capaz un Concello. Por desgracia, a iniciativa da Diputación, que nos agradecemos, pois bueno, levaba detrás de sí un traballo administrativo pois moi grande, demasiado grande, seguramente. Nos o falamos moitas veces que se sacamos algunha cousa diferente vai a ser infinitamente máis fácil de tramitar, porque senón non somos capaces de afrontar ese traballo administrativo e a xente lle supón tamén un traballo. En todo caso, eu lle invito a que se quede con esa frase, agora non, e non queremos asumir un compromiso que non seamos capaces de cumplir a curto prazo. Procedemos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? E non se aproba con 8 votos en contra e 5 a favor. Pasamos ao punto número 10, moción do Grupo Municipal do PP relativa á limpeza e conservación de lavadoiros no noso municipio. Ten a palabra o portavoz. Bueno, pues como la anterior, no, la primera que hemos traído de los accesos a las playas, pues es una moción recurrente por el estado lamentable en que se encuentran los lavaderos de nuestro concello, algunos de los cuales totalmente inutilizados para su uso, que realmente es la que tiene. Entonces ya hemos presentado en algún momento mociones en este sentido, las reiteramos, entendemos que ya hay que hacer alguna actuación y sobre todo hay que planificar que las cosas no lleguen al extremo al que están. Incluso, pues oye, creo que hay que poner en valor esas herramientas que en su momento fueron muy útiles, que sirvieron de desahogo, sobre todo de mantenimiento higiénico en muchas viviendas y a muchas personas, y que sería importante como parte de nuestro patrimonio también, aparte de cuidarlo y mantenerlo en uso todo el tiempo, hacer una pequeña reseña de cada uno de ellos con su historia y funcionamiento, incluso con, oye, imágenes si las hubiera de sus utilización o su uso antiguamente, ¿no? Como ya lo hemos traído, se aprueba y no se ejecuta, pues volvemos a lo mismo. Y la realidad es que solo tienen ustedes que darse un paseo por los lavaderos, excepto uno, que está funcionando bien, el resto, ninguno. Ninguno está, excepto uno que está bien, el del Camino Ancho, el resto de los lavaderos de nuestro municipio no se pueden ni utilizar. Algunos que no tienen ni agua, están llenos de tierra. Otros, es decir, la zona para ponerse, para que las personas hagan uso de él es imposible. Otros, el acceso es casi intransitable. Oiga, no es tan complejo ni tan complicado, no son infraestructuras tan complejas cuyo mantenimiento requiera tanto. Y oiga, es que ya volvemos al mismo tema. Yo entiendo que en invierno pues es complejo, pero todos sabemos cuándo llega la primavera, todos sabemos cuándo llega el verano, y entiendo incluso que muchos de ellos hoy en día quizás no tengan mucha utilidad ni mucho uso, y quizás por eso incluso se deteriora más o su estado de conservación es menor. Pero la realidad es que, oiga, están como están. Y estamos a mes de junio. Y creo que aunque solo sea por conservar nuestro patrimonio, debían ustedes mantenerlos en las condiciones adecuadas cuando realmente la inversión o los recursos necesarios para hacerlo son mínimos. Ten a palabra a concelleira. Bueno, non sei se quere intervir o Partido Socialista, o BNG. Concelleira de Servicios Municipais. Ben, nos seus acordos piden que poñamos cartéis informativos nos lavadoiros e quere protexer e garantir estes elementos históricos. E sen ánimo de menospreciar a historia e o valor patrimonial e turístico que teñen estos lavadoiros no noso concello, pensamos que hai moitos outros elementos patrimoniais que deben ter prioridade e ser recuperados e protexidos sempre desde o noso punto de vista, claro, como poden ser os cruceiros ou os hórreos. Isto non quere dicir que desatendamos os lavadoiros. Todos os anos limpamos e adecentamos lavadoiros, valeiranse, límpanse, solucionanse problemas puntuais que podan ter, como reparacións de tellados, tubarías. Estes traballos tamén os realiza a Brigada Municipal de Obras e imos dándolle prioridade aos que máis uso teñen. Garantizamos, sobre todo, que a xente que acude a estes lavadoiros, que cada día son menos, poidan facer uso deles. Recentemente actuamos no Camiño Ancho, en Quintáns, a Banda e San Isidro. Estes polo menos están usándose a día de hoxe habitualmente. Sabemos que hai lavadores que necesitan a limpeza, esa do que falaba cheo de terra pois é o de Lesón, seguramente. E algúns que o acceso é difícil, como o da Telleira, algún que non ten agua, como o que está ao lado da Fonte das Preguntas. Temos moitísimos lavadeiros en todo o concello. E, bueno, ao final, como todo, trátase de xestionar os recursos que temos, tanto persoais como de persoal como económicos. A nós si nos parece un plan ambicioso o que plantexan para os lavadoiros deste concello e simplemente nos parece que non é o momento de darlle pois a maior prioridade aos lavadoiros sobre outros elementos patrimoniais que temos. Ten a palabra o portavoz. Bueno, nada, yo me sorprende que, bueno, que realmente no queramos valorar el patrimonio que tenemos o que por prioridades abandonemos ciertas cosas. Creo que todo es importante y todo el patrimonio es importante. Yo no les exijo, bueno, no les exijo ni les exigiré nunca, pero digo, no les pido que sean ustedes perfectos, pero creo que esto que es una foto sacada hoy a la mañana no es de recibo. Esta, que es una foto sacada hoy a la mañana, no es de recibo. Esta, que es otra foto sacada hoy a la mañana, no es de recibo. Y esta, que es otra foto sacada a la mañana, no es de recibo. Mire ustedes, estamos casi 1 de junio. Oiga, esto no es de recibo. Son cosas que se arreglan una persona en medio día. No, oiga, es que se arregla en medio día. No, no son obras de una envergadura tan grande y tal, y es patrimonio de todos los vecinos. Es cierto que, oiga, ustedes darán prioridades a los cruceros, que a ver si los limpian y los cuidan, y a los hórreos, a ver si los limpian y los cuidan, y a ver si hacen todo el patrimonial que dicen que hacen, porque, oiga, la realidad es que esto no deja de ser un pequeño ejemplo de pequeñas instalaciones de nuestro municipio que su conservación, mantenimiento y puesta en valor cuesta realmente económicamente poco dinero a nivel económico y a nivel de personal, pues casi menos. Y oiga, yo entiendo, yo puedo entender, le vuelvo a decir, que las cosas no estén perfectas, porque nunca, es decir, hay tanto que atender que es muy difícil ser perfecto. Pero oiga, lo que no podemos tener es un volumen de lavaderos que son totalmente inservibles e inutilizables para la gente. Independientemente, le vuelvo a decir que le dije antes que yo reconozco que cada vez en muchos de ellos se utilizarán menos, pero no por eso hay que abandonarlos, ¿eh? Sino que quizás es al revés, por eso quizás hay que cuidarlos más que nunca, hay que ponerlos en valor más que nunca, porque realmente, aunque hoy no tengan su utilidad, en su momento fueron muy útiles y necesarios para mucha gente. Y oiga, no es un tema de reponer tejas, no es un tema de estructuras, como fue el de la Crocha que tuvieron que reparar porque eso nosotros se lo advertimos en una moción. No es un tema de eso, oiga, es un tema de mero mantenimiento, cortar la hierba y sacar la tierra, ¿eh? Entiendo que no lo van a hacer ustedes en pleno invierno con todas las acometidas de agua y las riadas. Pero oiga, estamos en junio, ¿eh? Entiendo que todo es necesario y los recursos son escasos. Yo lo entiendo todo. Pero oiga, creo que hay que tener un mínimo. Y eso es lo que le estamos pidiendo, que tengan un mínimo. Si ustedes hoy entienden que no, pues no, no lo hagan, o que voten en contra y no lo hagan. Que, oye, están libres de hacerlo. También son responsables de ello. Ten a palabra. Como xa lle dixen antes, nin abandonamos, nin negamos nada do que nos está plantexando aquí. Simplemente imos priorizando. O desuso é un dos problemas, unha das causas por o que os lavadoiros pois atopan na situación que se encontran, porque antes había moitísimos, se usaban, se abrían as comportas cando viñan as venidas, a terra iba salindo tamén, e agora mismo hai un volumen de lavaderos que non se usan, que co persoal que temos e os recursos que ao mellor destinamos a eso, pois non nos permite telos nas condicións que vostedes nos exixen aquí. Pero non significa que nin que os abandonemos, nin que neguemos que sepan como están. Tiene a palabra. Bueno, mire, yo, es decir, usted me dirá que esto no es abandonar. ¿Yo qué quiere que le diga? Yo es que creo que una imagen vale más que mil palabras. Si esto no es abandonar, no sé lo que es. Es decir, si esto no es abandonar, no sé lo que es. Que no tiene ni agua este lavadero. Fíjese qué difícil es que un lavadero es que ya no tiene ni agua. Ahora, si esto no es abandonar, pues oiga, pero mire, si usted habla de abandono, pues entonces a lo mejor lo que tenemos que plantearnos es coger una pala y romperlos, porque como no tienen uso, y oye, no vamos a abandonarlos, pues lo destrozamos, lo sacamos y así no tenemos que avergonzarnos de tener una infraestructura municipal deteriorada. Cada uno dice lo que quiera, oiga. Esto es abandono, esto es abandono, esto es abandono y esto es abandono, por mucho que usted me diga lo contrario. Puede decirme usted eso, pues que las necesidades, los recursos, lo que usted quiera, pero no me diga que no los tiene abandonados. Porque, oiga, yo entiendo que no sea todo inmediato ya y listo, pero tampoco no me diga que está abandonado. Tienen ustedes abandonados. Oiga, no discutamos, oiga, no discrepemos de una realidad que es obvia. Yo entiendo que, oye, que es difícil, y si usted cree que, oye, es mejor tenerlos abandonados, a lo mejor lo que tenemos que plantear, o a lo mejor tendrán ustedes que plantear es que, oye, deshagámonos de ellos porque no son útiles, cuestan dinero, cuestan recursos y preferimos dedicar los recursos a otra cosa. Díganlo y háganlo. Pero, oiga, lo que no podemos tener instalaciones municipales abandonadas. No podemos tenerlas, no debemos tenerlas y no podemos tenerlas. Esa es nuestra opinión. La suya, ya sabemos que es lo contrario y nada más. Bueno, vostede que pon palabras na súa boca que non dixo. Pero bueno, porque en ningún momento dixo eso. E antes confundeuse, interpretou mal o que lle dixo sobre a sinalización. A sinalización con cartéis informativos os reservamos para cruceiros e para elementos patrimoniais que temos centos, máis, bueno, máis de 100, e ningún deles é un lavadoiro. Por desgracia, non temos ningún lavadoiro que teña certo valor histórico que sexa digno de visitar especialmente. Teñen o uso de costume, que a xente coñece as costumes que tivo o noso pobo, que por suposto que ten a súa importancia. Abandono era como estaba o muiño da Ponte Barbanza, eso sí que estaba abandonado. Unha obra que costou moitos cartos ao Concello para rehabilitala e cando abrimos no 2015 os cestos de corre se desfacían na man, pechado cal e canto que non podía entrar ninguén. Eso sí que era abandono. Isto é, pois non somos capaces de limpalos cando corresponde. Debo dicir unha cousa. Hai algún que non teñe auga, non ten auga porque non ten auga. E no, pero que non ten auga porque lle desapareceu ben, pero hai algún que non ten agua porque lle desapareceu, como pequeno da Ribeiriña, debido ás obras da autovía. Ahora non chega agua ali, mentras que outro chega un exceso de auga que arrastra a terra e que fai que o limpes e a pouco tempo no inverno está cheo de terra. E eso de que se limpan en mediodía, vamos los dous a ver se si somos capaces os dous de limpalo mediodía. E eu me poño a sudar. Vamos a ver, hai algúns que están cargados de sedimento e é imposible limpalos nun día e costa o seu traballo. Entonces hai que facer unha planificación, son moitos os que temos e efectivamente, sí, pero sí se fai. No, sí se fai. O que pasa é que desbrozar as ervas, como pedían antes, en febreiro, nos accesos ás praias, é absurdo. E no inverno, limpar os lavadoiros e quitarlle a terra tamén é absurdo porque se volven a encher enseguida. Entonces hai que esperar e non se pode facer todos nun momento. E o que dixo o concelleiro, e vostede tamén insinuou clarísimamente, é a falta de uso, efectivamente, porque os que teñen uso ven que nos chaman enseguida para que os limpemos, para que os acondicionemos. E o uso é o que fai que se manteñan limpos, que a agua corra e que funcionen. Como están abandonados e ese uso, xa que hai algún que non se usa absolutamente nadie, non usa ninguén, pero que ninguna persona. En todo caso, o compromiso é de intentar recuperar polo menos aqueles que son máis importantes e que se usan. Votos a favor da moción? Votos en contra? E temo que levantamos a sesión. Son as 23:59. É unha pena, porque eu estaba mirando o reloj, porque tiña unha moción de urxencia. E parece mentira que aquí, porque Aí hubo moción, non foi esta precisamente a moción máis rápida. Nosotros también tenemos una moción de urgencia, ¿verdad?